seguirán no futuro, porque xa advirto desde a primeira hora que isto queda grabado, como todas as nosas actividades, e que logo, bueno, pois son moitos máis os usuarios que logo se van sumando cando eles teñen interese vagal, presa ou o que sexa, vanse sumando en días, meses e anos sucesivos, non? Por lo tanto, todos saudados, e de maneira moi especial a Carme Adán, que me acompaña na mesa como coordinadora da Comisión e do CEDIF, tamén porque é unha actividade organizada polo Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos, aínda que neste ano especificamente a través da Comisión Técnica de Identidades e de Ciencias Usuais creada para outro tipo de actividades que tamén nos convocarán ao longo deste ano, esperemos felizmente polo fin no outono, coa exposición, pero tamén con outras actividades para que foi creada esta comisión específica. Tamén saúdo naturalmente os membros da comisión, bueno, neste momento dos membros da comisión. Están os dous, sí. Daniela chegará un pouco tarde. Falta Daniela que chega despois, sí. Este é un encontro, un espazo de encontro, bueno, por suposto a todos os presentes, como dixen antes, e aos relatores que tamén xa nos empezan a acompañar. Este é un espazo de encontro anual. Comezamos con Pensar con Orgullo no ano 19, naquele momento falando da identidade, e logo fomos ano a ano trasladando neste itinerario para outros conceptos que nos podían concernir. Incluso no ano 2020, que non entra na conta, nos agora convocamos esta como sexta xornada cando polo calendario correspondía ser a sétima, porque empezamos no ano 19 e todos sabemos contar e sabemos que agora tocaba a sétima, pero realmente no ano 20 non faltamos a cita, pero fixémolo daquela maneira en que se podía acudir a unha cita no ano 20, por lo tanto, bueno, valémonos como noutras actividades do Consello que saímos naquel tempo de pandemia, de confinamento, saímos todos os días, incluídos os domingos, pero saímos a través de internet, saímos con aqueles medios que había, incluso no momento da apertura nos abrimos, pero abrimos con aqueles sistemas aqueles contaxios do público que tiña que haber tres cadeiras, entre unha cadeira é ocupada e outra, unha distancia de non sei cuántos metros para atrás, etc. Quer dizer que realmente non contamos como unha cita de todos para reflexionar, para debater, para interactuar cos públicos a do ano 20. Por tanto, esta é a sexta. Un itinerario que, por un lado, é celebratorio, con orgullo, e, por outro lado, é de reflexión, un itinerario reflexivo a través dos diferentes conceptos, como decía, do pensamento, das distintas formas de activismo, e entón fomos pasando da identidade, as disidencias sexuais, a memoria dos movimentos anteriores, a sexualidade, os dereitos, a visibilización e representación pública a través tamén das distintas formas de cultura, etc. E non fuximos, naturalmente, tampouco dos aspectos máis incómodos, menos amables, de denuncia, e por iso tamén hoxe o tema que nos trae aquí é o da opresión, o da violencia. Doulle a palabra a Carme Adán para presentar esta xornada especificamente e logo damos inicio aos traballos. Pois moi brevemente, bo día a todas e a todos. Bo día, Presidenta, moitas grazas por participar nesta sesión inaugural. Como sempre, digamos que temos que agradecerte ese apoio dende a Comisión Técnica de Identidades e de Ciencias Sexuais e, bueno, dende o CEDIF. É certo que esta é a sexta cita de Pensar con Orgullo, aunque sétima, é verdade, no ano da pandemia fixemos aquí mesmo unha grabación, un debate, grabación con mascarilla, bueno, con todo aberto, pero que era un debate sobre as dificultades para vivir tamén as persoas
de disidentes ese momento da pandemia. Por que elegimos este tema? Que vai a ser o fío conductor. A verdade é que tivemos un debate, se volvíamos ao tema da memoria, que é un tema moi importante e, ademais, dentro do Centro de Documentación de Igualdades e Feminismos é un tema fundamental. De feito, hoxe, en colaboración como sabedes, que a Universidade de Barcelona e co seu Centro de Documentación publicamos mestralmente a Saia, e hoxe temos esta subida xa, esta Nación Queer, que é o boletín de Asociación A Galleira en Ourense. Dende hoxe a podedes estar na páxina e podedes consultala e digitalizada. O sea que, hai que recoñecer aquí o traballo das persoas, en concreto de Marián, que traballa en documentación, co apoio de Elena González, dende a perspectiva de Barcelona. É un traballo continuado e que, además, aquí estades investigadores que coñecedes ben e que sabedes que, vamos lentos en esa digitalización porque hai moito que sachar, entonces non se dá para todo. Pero nesa línea tivemos un debate, volvemos sobre o tema da memoria, estamos preparando unha exposición, como ben adiantou a presidenta, para outubros con ese tema en concreto, a transición e os movimentos LGTBI na transición, as primeiras manifestacións, os primeiros debates, revistas, pero, un pouco casi por imposición, porque eu creo que o tema da violencia é moi importante, aquí os meus compañeros decían, sí, e dixemos, temos que tratar o tema das violencias LGTBI, porque chegado, é certo que orgullo é unha máxima de reivindicación, pero non se deixa de reivindicar unha oposición frontal á violencia que se sufría. É dicir, é unha saída de non soportamos máis esta violencia política, esta violencia institucional, violencia policial e, todas as numerables, ese, vamos a decir, continuo de violencia que se vive. E aí seguimos este diseño que vos propoñemos, unha primeira reflexión sobre de que falamos cando falamos de violencias LGTBI-fóbicas, despois o marco legislativo, que agradecemos moito aos participantes, tanto a Miguel Vieito, a San Antón Pérez Lemas como a Mar Barcón, que van a dar tres perspectivas diferentes, é dicir, entrando que o traballo diario dentro do marco dos xulgados, o papel de analizar a legislación e o papel tamén da valedoría do pobo, que efectivamente neste momento é a institución, unha das institucións que debería estar neste proceso de recoller as queixas e de presentar, ademais, a Fiscalía. Despois teremos dúas, entendo que conferencias que van a ser moi complementarias. Por un lado, Carlos Callón, que nos vai a facer ese análise histórico como especialista que no tema coa violencia como fío conductor, e pola tarde xa Javier Sáenz, coa perspectiva dende ese concepto de armario, que é un concepto que tamén está moi vencellado ás lóxicas da violencia e da disciplina. E deixamos a última mesa redonda con o título Mulleres e violencias LGTBI-fóbicas, porque se o ámbito de análise da violencia é moi androcéntrico, construído dende unha perspectiva psiquiátrica, psicolóxica, policial, incluso institucional, deixa fora, digamos, as mulleres, como despois podemos entrar neste debate, as compañeras da tarde o farán plenamente. E en sentido, creíamos que teña que ter este espacio propio de debate de que ocorre coas violencias, as mulleres e as LGTBI-fobia, esas violencias. E, como sabedes, faremos un peche xa sonoro e un pouco máis festivo e reivindicativo. Esa foi a estructura. Sabemos que faltarán cousas e a iniciar un debate. Eu despois falaré un pouco de que esa foi a línea 8 do informe que fixemos. Creo que é moi importante pensar as violencias e pensar non é algo abstracto. Pensar é ter esa capacidade despois para poder traducilo en políticas públicas. A veces se fan políticas públicas a espasmos, pois isto, non? Vou a poñer un exemplo, non? Onde o comentamos, pero había as noticias a lei de prostitución, xusto agora, en este momento, é dicir, hai unha especie de ansiedade legislativa cando
e sin debates e sin previas análises, non? Entón, bueno, creo que ese é o cometido do Consello da Cultura Galega, é dicir, nin é legislar, nin facer políticas públicas, pero sí facer informes, fomentar foros de debate, contar, os agradecemos moitísimo as persoas que vos desplazachedes hasta aquí, contar con persoas expertas nestes temas e, sobre todo, que todos os materiais quedan aquí grabados e son materiais que agardamos sirvan de traballo, non? Sean, pois, eso, pequenas pedras nun camiño para intentar, bueno, pois, un objetivo é erradicar a violencia, sempre decimos, pero a erradicación da violencia o se debatiremos que ten moitísima complexidade. E esta é a proposta, animamos a que, bueno, pois que entredes na Saia hoxe, que xa está a disposición de todas e de todos, e que, bueno, pois calquera cousa que necesitedes do Centro de Documentación, pois aquí estaremos, e hoxe é unha xornada de participación, non solamente das persoas que van a falar de aquí, sino de todas e todos vos, e esperamos hoxe pois ter eso, por lo menos plantexarnos que falamos cando falamos de violencias LGBTI-fóbicas. Moitas grazas. Moi ben. Damos. Ben, pois eu abandono a mesa e tamén abandono a sala, porque eu teño que sair correndo para a Ribeira. Pero, en todo caso, pois desexo-vos que a xornada sexa non solamente unha boa xornada entre vós, senón ademais que sexa tamén unha boa xornada con bons resultados tamén para todos nós. E para esas políticas públicas necesarias que, polo menos, teñan un documento que mostre cal é a sensibilidade e cales son as reflexións das persoas convidadas a este encontro, que todas son persoas con autoridade para falar sobre o tema que nos convoca, e naturalmente tamén son os membros do público que interesados especificamente nesta temática, como acontece de maneira habitual nesta sala. Sen máis, chamo a xornada, digo, a mesa Enrique para continuar a xornada. Bueno, pois bo día, moitas grazas. Nada, aquí coa Capi para comezar a xornada. E, de feito, bueno, pois comezamos cunha intervención que non pretende só ofrecer cifras ou describir feitos nun contexto, ademais, no que a violencia toma formas cada vez máis complexas tamén, non? Se trata de pensar os marcos e reflexionar sobre os marcos nos que propiamente pensamos a violencia. Porque falar de violencias LGBTI-fóbicas non é falar só dun fenómeno periférico que se produce nas marxes ou patolóxico, como se eso representase un tipo de ser particular, senón dun dispositivo central na organización das relacións sociais, no reparto da legitimidade, no reparto da dignidade e tamén do propio dereito a habitar o espazo público. Presentar a Carme Adán é sempre como complicado. En esta sesión ten un sentido especial porque o seu traballo levános afondando na violencia na súa dimensión de categoría política e dende as ferramentas que a propia filosofía nos aporta. Fixo de forma explícita en varios traballos, pero explícitamente quería mencionar o libro de Feminicidio, unha nova orde patriarcal en tempos de sumisión, onde analiza como o feminicidio non é unha excepción, senón unha forma extrema e perfectamente conectada coas violencias normalizadas que percorren a vida cotiá, de xeito que a violencia aparece ali como unha forma de goberno e como unha lóxica para xestionar as diferenzas. Esta mesma perspectiva estructural atenta aos sistemas de exclusión e non só os casos illados,
é a que articula o informe Análise, datos e recomendacións para o recoñecemento da diversidade en Galicia, que xa nomeou a presidenta e que se elaborou ao longo dun ano e medio por esta comisión. Un informe que documenta con claridade e con persistencia a transversalidade das violencias LGTBI-fóbicas no país. A expresión Habitar a violencia, que leva por título esta presentación, obríganos a pensar a violencia como condición constitutiva e non só como evento. Que implica vivir expostos á sospeita, á burla ou ao castigo? Que mecanismos institucionais, culturais ou simbólicos reproducen esa exposición? E como podemos pensar esta violencia e nomeala sen reducila a etiquetas xurídicas nin a moralismos que sexan reductivos, non? Con estas preguntas abrimos a xornada e quen nos guía é alguén que leva moito tempo formulando estas preguntas con precisión e con moito cuidado. Así que nada, un gusto sempre presentar a Carme. Moitas grazas. Grazas, Quique. Grazas, Quique. A verdade é que é un gusto traballar na Comisión de Identidades e Disidencias Sexuais. O digo porque, bueno, sei que Daniela se retrasa por unha cuestión médica, pero que estará aquí en breve. E a verdade é que levamos varios anos intentando darlle voltas a como establecemos os temas, como podemos ir construindo, a ver como lle metemos o dente a estas cuestións. E, efectivamente, antes vos comentaba, cando decidimos o tema de violencia, decía, eu quería facer unha pequena introducción de por que fixemos no informe, que todas e todos eu creo que o coñecedes, unha línea, un eixe dedicado á violencia. É certo que, igual por deformación, porque aí participábamos no informe tanto Marta Lois, que era membro da comisión nese momento, como eu mesma veníamos das políticas de igualdade e do feminismo, e no cal tradicionalmente os temas de violencia formaban parte dos planes de igualdade hasta que se separaron, e sempre eran como o último eixe, que non significa último en un sentido nada máis que numérico, pero que necesitas ter analizado toda a situación seguramente para plantexarte, como plantexamos aquí, que é isto das violencias, incluso como se denominan e de cales estamos falando. De feito, unha das cousas que máis salía na mesa de violencias é que un concepto tan poliédrico, estamos falando de a violencia verbal, económica, administrativa, institucional, simbólica, física, é dicir, de toda unha serie de aspectos que é complexo. Utilicei ese título de Habitar a violencia un pouco como un guiño a dúas autoras que para mí son moi importantes, tanto Donna Haraway como Sara Ahmed, que onde, utilizan en términos un pouco diferentes ese concepto espacial, de como habitamos e como habita a corporalidade en ese espacio. Violencia e violencia, fai como 2 meses estaba en un debate na radio e, é verdade que vivimos unha primavera con moitos casos de feminicidio extremos e eu facía unha referencia, ese día había unha muller asesinada e un contertulio me dixo, que tontería, estáis, pero sí, sempre con lo mismo, violencia e violencia. Eso, claro, como la radio es un espacio que no te permite nada más que o vuelves a decir una cosa así o no hay. Dicen, hombre, pero a ver, habrá unas causas de violencia. Me dice, un loco, un estúpido. Y yo, bueno, bien, o sea, estamos todavía aí, ¿no? É dicir, en levar a violencia a algo, es unha persona con moito predicamento, que seguramente intervenen na radio moitísimos máis espacios públicos e que defendía ali, e, o peor é que todos os contertulios que coincidían con él e me vin en solitario intentando outra vez explicar que os feminicidios son un marco político estructural, e, a gritos, además, eso tienes que facelo, pero a verdad que me quedei con esa frase, violencia, violencia, que queren decir, cuando te dicen alguén, además, casi sempre de situaciones de bastante privilexio, que a violencia é algo individual e que todas as violencias son iguais. Nos, como vichedes no cartel, utilizamos unha foto dunha das manifestacións a Coruña despois da morte de Samuel, e con ese hashtag que se utilizou nese momento, porque o asesinato de Samuel serviu como, en moitas ocasións ten
pasado, e perdonade que faga esta comparativa porque eu veño de ter pensado máis a violencia de xénero durante anos, e os feminicidios, cando foi o asesinato de Ana Orantes, non? E cando foi o xuicio da Manada respecto á violencia sexual. Hai momentos que condensan toda esa brutalidade e as persoas saen á rúa e parece que nas institucións hai así un pequeno movimento, non? Pero, bueno, a veces ese movimento é un movimento real e a veces é un movimento para volver exactamente ao mesmo sitio. Fai nada, fai uns días, leíamos isto en un xornal galego, que por la tipografía sabedes cal é, non? Con este titular: las agresiones al colectivo LGTBI se han duplicado en un solo año. Claro, así como dato, claro, aquí está o corpo da noticia, que se lee un pouco mellor, xa vos dades conta de que xornal é, a 14 de maio, 4 de cada 10 gays, lesbianas, bisexuais, trans han sofrido ataques, acoso ou discriminación. Bueno, este é o informe que seguramente coñecedes, non? Que acaba de publicar a Federación e, bueno, pensemos un pouco no titular, non? Si efectivamente o titular é o titular que vamos buscando, si realmente este é un titular que axuda ou non axuda. É dicir, de que falamos cando decimos se duplicaron as agresións ou se duplicaron as denuncias? Primeiro, eso sería moi importante que o puxéramos a debate, porque non existe unha verdadeira radiografía, e despois van a falar tres expertos e persoas que están no día a día dos xulgados, non hai unha radiografía a respecto de que estamos falando de violencias. Incluso non temos un termo, ponemos a debatir entre violencias LGTBI e crímenes de odio. Es decir, porque estamos con varias terminoloxías á vez. Es decir, non hai, por eso, de datos e conceptos de que estamos falando. E agresión. Agresión é unha agresión verbal, é unha agresión física. Que quere decir? Bueno, e despois esta idea, non? Que 2 millóns de persoas españolas do Estado español, bueno, claro, sin desagregar, vamos a utilizar el concepto de comunidades autónomas, es decir, en Galicia non temos casi datos, ou se estará aquí a valedora unha persona que leva este tema na Valedoría do Pobo, e, bueno, sabedes que desde aquel informe histórico de fai xa varias décadas non temos datos que podemos decir fiables, non? En Galicia respecto de cal é o aumento. Temos que agradecer o traballo de Alas Coruña, que é moi importante, o de nos mesmas, en Vigo, nos mesmas, además, con unha aposta importante a visibilizar as violencias que sufren as mulleres, pero son asociacións, non lle podemos pedir que fagan o traballo que non están facendo as administracións, nin o observatorio que hai en Galicia que, se algo tendría que observar, con todo o respeto, pois tamén debería ser a violencia. Isto o mismo vemos no informe que seguramente todos coñecedes moi ben, que debullado por países, aterrador, porque podemos, se uno ve Italia, pois le dá así, para decir como que facer políticas públicas non cambia a vida das persoas, vemos que a situación hoxe en Italia é moi complexa, moitas máis que perderon os dereitos sobre os seus fillos e fillas, unha persecución, un recorte de financiamento, bueno, e Hungría, pois xa, que vamos a contar? É dicir, a maioría dos informes sobre a vulneración dos dereitos das persoas LGTBI na página, como coñecedes, se deben ás políticas de Orbán. E aí, bueno, coincide co que acabamos de ver, da Federación, é dicir, o que nos fala é de ese 12% de persoas LGTBI que sufriron xa ataques físicos, é dicir, xa os situamos no nivel desas agresións, como non agresións verbais, que, bueno, se entramos no ámbito escolar serían cotidianas, é dicir, non poderíamos ni medilas, pero sí lo que sería, bueno, pois esa agresión física. Podemos, aí, pois baixamos ao ámbito do Ministerio, do Interior, que debe ser o espacio que recolla esas denuncias, porque senón sempre estamos falando de percepcións. Daros conta que o informe que fai a Federación
pois un informe a respecto das percepcións sobre a violencia, máis que dos casos recollidos e documentados. Por lo tanto, e aquí, claro, tenía dúbidas como poñeros as diapositivas, en primeiro esta, porque por moitas voltas que lle di, esta cosa de os delitos de odio. Esos son delitos denunciados e xulgados no Estado español, o último informe que atopei. Claro, por orientación sexual e identidade de xénero, todo xunto, e despois, bueno, pois tanto Miguel como por a tarde Daniela comentarán, son cosas moi diferentes que introducilas no mesmo concepto non aporta realmente claridade sobre o que estamos falando, para nada, porque a maioría aquí incorporadas son denuncias por entidades fundamentalmente por entidade de xénero. Entón, bueno, a mí me parece que é un erro de categorización, pero despois o podemos comentar. Pero vemos a diferencia, claro, respecto a racismo e xenofobia, donde claramente hai unha maior denuncia. Vamos, explicaciones non teño, pero sí que entendo que é máis fácil para aqueles que tienen un grupo de referencia, algo que falábamos onte, que los van a apoiar cando son discriminados, en moitas ocasións, vamos a poñer un caso, unha nena negra, un neno xitano, que o grupo tamén vai a intervir ou vai a ser, cando en moitas ocasións sobre a orientación sexual non hai tanto esa familia detrás, ou tiene que ser el colectivo e que poda acompañar en un proceso tan longo como é enfrentarte a unha denuncia e o que vai a significar. Son Antón, especialista e ten escrito sobre o tema de crímenes de odio, que de onde están a categoría, sobre onde están englobados todos estos feitos e, bueno, pois aquí está a súa evolución, que como vedes, bueno, pois aí esta orientación sexual e identidade de xénero sí que mostra un aumento, pero podemos decir un aumento respecto a denuncias recibidas, É dicir, é un pouco diferente ao enunciado que facía a Voz de Galicia ao principio, é dicir, se duplican as agresións, se duplican as denuncias. Isto, nos cando fixemos o informe, claro, ven moi da man de que os xornalistas sempre nos pedían datos, pero que datos tedes? Que eso, bueno, porque é que sin datos non hai titular. E claro, por iso, dai que el titular se duplica, porque é o que necesita o xornalismo. E a verdade é que o que máis nos atopamos da realización do informe e eu intentando preparar este debate con vos é a escasez de datos. E fundamentalmente datos baseados en percepcións. É dicir, o 65% do alumnado de secundaria en Galicia presenciou comportamentos homófobos, que é unha cosa, un dato terrible, pero é unha percepción, porque é unha percepción en función dos estudios que hai sobre o profesorado de educación física. Bueno, entendemos que esa materia, bueno, porque están, digamos, os corpos máis libres e se dicen esas cousas tan simpáticas que se digo os adolescentes uns aos outros, pero que son comportamentos homófobos. Pero, por exemplo, estos datos que sí que están recollidos do informe que fixo a Consellería sobre digamos, o ámbito laboral, que dos ámbitos que neste momento se está desenvolvendo máis, sabedes que, pero xa ten que estar o protocolo 2024 funcionando para as empresas e os plans de non discriminación tienen que estar presentes. Bueno, pois aí sí que o que vimos foi unha ocultación dos currículos, como se oculta a orientación sexual e como se cambia expresamente a forma de vestimenta por medo a non ser contratados ou a non aumentar, digamos, a non promocionar. Eso como un dos datos que temos nos procesos de empresa estudiados pola Xunta de Galicia. Nos un pouco no informe que é ata agora da ferramenta que se pode manexar, como vedes, el único dato que teníamos claro salió en todos os xornais, é dicir, porque como que, por favor, darnos un dato, 65%, e despois, bueno, que o 90% das agresións físicas non se denuncian. Que outro desos datos, bueno, despois estará
dende a Valedoría e Miguel e Xoan para comentar o dato moi difícil o mismo que ocorreu durante anos coas denuncias por violencia de xénero ata que existe un rexistro. A comparativa sempre é unha comparativa respecto ás percepcións, non é unha comparativa e tendo en conta, ademais, que a maioría das agresións físicas son denunciadas, ou cando vechedes antes, a través de crímenes de odio, en moitas ocasións, moitas das agresións quedan sin denunciar porque a onde se vai? Ao CIM, ao centro Quérote, e aí, efectivamente, para un mozo, dice, acabo de sufrir un crimen de odio, me acaban de... É moi complicado ese ámbito da denuncia, tiene que ser unha agresión física bastante grande. Nos, de feito, eu traía para esta reflexión, aquí tedes o cadro que o que atopades aí, que tamén está feito sobre percepcións. É dicir, os datos que nos damos aquí, se a lei galega sirve o 50% en desacordo, se as forzas de corporalidade tienen información, desacordo, se efectivamente os protocolos funcionan, desacordo, se os CIN son o espacio, desacordo, se as administracións públicas, desacordo, o vedes aí, o podedes descargar, dá unha, por lo menos dá unha radiografía de unha situación administrativa preocupante. Vamos a decir, preocupante. Es decir, en terra de ninguén completamente, non? Xa non temos ben definido de que estamos falando cando falamos das violencias. A nivel do Estado, as temos incluídas, digamos, para verlas dende o Código Penal en os crímenes de odio. Ahora as vamos a ver nas dúas leis vicentes, pero administrativamente, sigue existindo unha dirección xeral, pienso que no Estado. En Galicia xa sabedes que se acabou con a Secretaría de Igualdade e está esa fórmula de unha dirección xeral de promoción da igualdade. Eu sei que existe porque a veces entro a ver, non sei se la visteis en algún sitio, non se le espera para nada, e a Dirección Xeral de Violencia de Xénero que creo neste momento que o seu papel, despois do que pasou con Villares, é máis ben para pensarse que está facendo, non? E aquí pasaríamos esta reflexión en que marco legislativo estamos. Pasamos de puntilla sobre que conceptos vamos a utilizar. Isto é todo o que a Lei 2014, e eu asumo todas as críticas que queirades, porque eu era ponente desa lei, que tanto costou que saíra, nos podeis imaginar. Sudamos máis que hoxe aquí, e eu estou sudando como se estivamos nunha sauna, pero era moi complicada porque o Partido Popular descafeinaba a presentación do Partido Socialista, pero había interés en que salira aunque fora pouco, e isto o que se recolle a respecto da violencia. A Xunta de Galicia establecerá medidas de apoio conforme a legislación vicente, que era esta mesma, ás víctimas de violencia homofóbica, bifóbica, transfóbica para os efectos de correxir a situación de discriminación, de minimizar ou eliminar as consecuencias na persoa discriminada a través da asistencia social, psicolóxica ou médica e xurídica. E con isto está para adelante, non? É dicir, era unha cuestión super de mínimos, pero que nos damos conta, ademais, de, vamos a ver, non será corregir os efectos da situación de discriminación. É dicir, a discriminación se corregirá noutro marco, e menos a través da violencia. Se nos esquece cal vai a ser a restauración, é dicir, acompañamento, asistencia psicolóxica, asistencia xurídica, todo iso se resume nestas 4 líneas. Pensade que esta lei desenvolve o deporte que a full, que me parece importantísimo, pero con moitísimos artigos, e en cambio a violencia, isto é o que hai, que é nada. Decretos posteriores dirán, pois este artigo 11 da lei 2014 nos CIN, porque pasaban por ali. É dicir, mesmo podían estar aí que podían estar, non sei, parques e sardines, vías e obras. É certo que os CIN son un espacio con profesionais que levan moito tempo traballando no ámbito da violencia, pero sobrecargadas de traballo, están invitadas a este espacio, sobrecargadas de traballo, precarizadas laboralmente e salarialmente e totalmente saturadas. Calquera persoa que traballa nun CIN sabe que
o volumen de violencia de xénero tal que se come cualquier asistencia xurídica ou psicolóxica, ¿no? Con lo cual, difícil. E, además, se pensamos no perfil dunha persoa nova, saco as mulleres víctimas de violencia sexual, a mí me ten ocurrido con alumnas, que é moi difícil que vayan a un centro de formación as mulleres, por idade, despois dunha violación, é dicir, bueno, ahora xa temos os recursos nos hospitais, moito máis fácil que falen coa profesora, que vean, axúdame a buscar unha psicóloga, que vayan ao CIN, entón, porque é un recurso que tes que ir, entón, non era o espacio para xente moza, para nada, pero da igual, que decir, aí siguen, é dicir, unha especie de espacio de ninguén. Na lei estatal, pois, coñecedes o capítulo, coñecedes o artigo, e, bueno, avanzamos un pouco máis, pero no sentido de que debullamos un pouco, simplemente. Es decir, bueno, pues ya no va en el mismo párrafo, todo seguido, sino, vale, información y orientación, accesible sobre sus derechos, recursos disponibles, o 028. Es decir, bueno, o sea, está aí, en un espazo, supoño que nos informes que ahora o seu funcionamento nos irá dando, bueno, pues sabremos cómo está funcionando, pero que es un servicio, digamos, de información. Hay que derivar. Entonces, dices, asistencia psicológica y orientación jurídica. Entonces, fágase a luz. Es decir, atención psicológica, ¿quién a presta e dónde? Desde o momento que está en unha lei está recollido como un dereito. Es decir, se os CIN non a dan servizos municipais, pois teremos Coruña e Pontevedra escasamente, no, tamén saturados, as oficinas de atención á víctima sacando aí previa presentación de denuncia, é dicir, que aí xa esa persona denunciou, foi á policía, foi ao xulgado, e a orientación xurídica, bueno, lo de orientación, non sei se é o término máis adecuado, non? Estades aquí, ou debería ser, pois, eso, que asistencia hai, que, bueno, que ocorre, porque non está suficientemente analizado cales van a ser as necesidades, son diferentes. Non, a pesar de que a Oficina de Atención a Víctimas atende a todas as víctimas do delito, pero todas as víctimas, dende unha muller que non tenga claro se va a quitar a denuncia, ata hasta imaginemos unha moza que non quere que observe a súa familia, é dicir, con situaciones moi diferentes. Atención ás necesidades laborais e sociais en caso de que presente a víctima, bueno, que fixadevos hasta o que diría que son as máis fáciles porque son as que están mellor recollidas en os marcos da legislación laboral, é dicir, o cambio de posto de traballo, todo iso, e os servizos de traducción e interpretación, incluídos os servizos de interpretación, lengua de signos, guía de interpretación, todo isto que conocedes na violencia. Pero os dous primeiros aspectos, que ademais esta lei desenvolve se se dan dentro do ámbito da familia, porque o 40% dos casos se dan dentro do ámbito da familia, pois aí tamén pasa de puntillas. É dicir, que ocorre cando esa violencia está sendo exercida por un dos teus progenitores, por un irmán ou por alguén que está no ámbito familiar. Bueno, esta é a lei Vicente, que é o que nos debería regular, e entendo que a lei galega necesitará cambios, adaptacións ou unha transformación. É certo, xa o digo aquí, adiantando o debate da tarde, e que eu creo que foi un erro que esta lei fora de orientación sexual e tamén para as persoas trans, que a identidade de xénero merecía unha lei diferente, porque son diferentes as violencias que se sufren, as necesidades que se teñen, os apoios psicolóxicos e todo na mesma lei, o que levou foi ao debate que xa coñecedes e unha ruptura das alianzas clásicas co feminismo e, además, un ambiente de moita dificultade. Neste marco, tamén doutro xornal galego distinto, sabedes, por a tipografía, todos manteñen en común a lingua na que se expresan, pois Diego Montaña, el joven que inició la disputa con Samuel, como ya la disputa, a ver, la agresión, ¿no? Pero porque Samuel estaba allí ao seu, e xa non hai unha disputa, es condenado a 24 años de prisión y 5 años de libertad vigilada por asesinato con agravante de discriminación.
al entender que su reacción se debió a la animadversión que sentía hacia las personas homosexuales. Al ver que Samuel iba con un móvil aquella noche del 3 de julio, leéis perfectamente, le dijo: deja de grabar, a ver si te voy a matar, maricón. Y a partir de ahí se desencadenó el ataque mortal. En realidad el joven de Arteiso estaba hablando con una amiga por videollamada. Bueno, esta es la forma que tienen los ornais. Podríamos, aquí los lingüistas en la sala, podrían hacer un análisis de texto, de todo, de subtextos que hay en cada una de las palabras que se utilizan. E algo dos temas que íbamos a falar hoxe. O feito de que a veces falemos de violencias LGBTfóbicas ou de crímenes de odio, é dicir, dos conceptos, nos plantexa un interrogante. Recientemente unha autora francesa, Sarah Jean-Jacques, fala de, ela analiza, ¿no?, que os crímenes de odio falan como de problemas individuais. É dicir, se odiar é unha emoción, ¿no?, baseada en un presuizo, o vemos moi ben aí, ¿no?, que esta persona tenía como que le caían mal, ¿no?, é dicir, tenía reseitamento ás persoas homosexuales. Pues seguramente escoitaría as defensas, os decían: no, para nada, nosotros al revés, o sea, que no tiene un amigo. Es decir, no se recoñecían en esa actitude emocional do que implica odio. E a mí, a verdade, cando estaba lendo a súa proposta, de decir, bueno, por que se utiliza algo tan vinculado coas sensaciones individuais e coa parte discursiva, se vedes os ornais, poderíamos facer un percorrido, aumentan as agresións LGTBifóbicas por o aumento dos discursos de odio. É dicir, bueno, o aumento de políticas reaccionarias e que eliminan dereitos, bueno, conlevan esa violencia. A parte discursiva tamén a vamos a tratar hoxe moito, que é moi importante, non? Con Carlos e con Javier. Pero, en todo a súa estructura está como enmascarado que isto é un problema político, que a violencia sempre é un problema político, que a violencia a entendemos en claves políticas, que a estructura de poder, ¿no?, que está detrás, bueno, detrás do crimen de Samuel ou de todas as agresións que intentamos ver ou desa violencia verbal nos institutos, pois é unha estructura, é dicir, que ten moitas derivadas, efectivamente, que ten moitas relacións co xénero, coa raza claramente, coa clase social, non depende moito en que colexio estés, ou en que instituto, e dentro en que instituto tamén, de que clase social veñas, de que familia te este respaldando. É dicir, que esa estructura detrás é a que nos pode dar alguna luz sobre a que nos enfrentamos cando falamos de violencias. Cales son os recursos que temos que poñer en riba da mesa, desde onde temos que facer esas políticas públicas que podan modificalas ou eliminalas. Traía as conclusións cando presentamos o informe e as copiei tal cual, porque tengo a sensación de que como que nos movemos pouco. Por iso decía, ao principio, é como un tema que non interesa. É dicir, se falas con a persoa do CIE, coas mulleres que traballan nos CIE, eu a veces falo e dices, sí, buf, os centros que terrible, os institutos fatal, pero ao final te das conta que o vas deixando, non? Como en caixóns. Primeiro, tenemos unha fotografía máis ben escasa das realidades das violencias e da que nos enfrentamos. É dicir, non a temos por idades, nos centros de ensino, bueno, é certo que hai moitísimo traballo que as orientadoras non dan abasto, que non é o mismo que tengas un tutor, unha tutora LGTBI no centro que non a teñas, para tratar e recoller esos datos, pero unha vez que o recolles, significa a implicación personal desa docente para poder trasladalo a un centro quérote, a unha asociación, a un apoio psicolóxico particular. Non hai un servicio público que faga ese acompañamento para nada. É dicir, a formación inicial e continua de todos os profesionais, isto é como un tópico. Eu, cando leí aquí, se lo voy a deixar outra vez, porque está en todo o noso informe, pero é algo que atraviesa sempre as políticas públicas. É dicir, porque onde está a formación inicial en cuestións de violencia? O sea, vamos a tener xuristas nas súas, por exemplo, na formación
dos graus de Dereito ou de Psicoloxía, sobre todo unha disciplina, a Psicoloxía, con tantísimos sesgos, con todo o cariño para os psicólogos e psicólogas, na Constitución tamén, os temas do desexo, da identidade. Bueno, estou poñendo aquí problemas para ver a que nos enfrentamos. Si tuvemos creación de recursos, eso o planteábamos fai 2 anos, e de feito reunimos, o presentamos ao observatorio, o mandamos a todos os grupos parlamentarios, o mandamos, porque desde o 2014 en Galiza non hai un movimento de creación de recursos. Es decir, se legisló eso, después se legisló de los CIC, ahí está el decreto, pero o proceso de recoñecer dereitos implica unha creación de recursos. Si no, bueno, pensade que nos centros de ensino sigue sendo unha cuestión de voluntariado, pero tamén o está sendo nos CIN, é dicir, no acompañamento ás persoas. E nos centros quérote, que son os que máis recollen as denuncias da xente moza, tamén é unha cuestión de, vamos a decir, de compromiso e de voluntariado, porque non son uns centros creados especialmente para o acompañamento en casos de violencia, sino que son centros creados, bueno, pues, todo respecto das cuestións afectivos sexuais. Debate sobre o modelo de intervención municipal. Temos un debate pendiente, pero é imposible acometelo, porque, bueno, a duplicación de recursos non parece operativa. Temos modelos que se podrían analizar, Coruña, Pontevedra, pero eso significaría avaliar realmente neste momento como funcionan os centros de información ás mulleres, se habría que cambiar esos nomes, que tipos de recursos deberían ter, que tipo de formación. Bueno, se sigue traballando co Colexio de Psicoloxía, afortunadamente, porque dan un bo acompañamento en este caso tamén, e, bueno, e ver además aí cal vai a ser a relación co 028. Eu creo que vos coñecedes mellor como funcionan os centros municipais, pero me parece que crear un recurso novo dende a nada en cada concello parece un esforzo, políticas públicas que deberíamos poñer en... Por exemplo, este mes, que Compostela está facendo unha campaña moi interesante, Carlos despois está por a tarde en Pontevedra, que tamén hai moitos actos, é dicir, hai unha aposta moi clara por a visibilidade, por falar, por traer a memoria, pero, e isto é unha pequena crítica para que pensemos, cosas menos vistosas e que costan moito máis soster no tempo, como que recurso público vamos a crear para as persoas que necesitan unha atención. Ou, por exemplo, Miguel, que o coñece moi ben, o que acompañar as víctimas, para os abogados que necesitan unha atención psicolóxica, para o profesorado que se atopa con este problema e que poda derivar. Eso creo que é un servicio sin facer e sin pensar neste momento. E todos van sendo a boa vontade. E eu eso sí que o poño aquí, porque nos quedan uns poucos minutos. Unha cosa que a mí fai 2 anos se me empecé a dar revoltas, e cada vez que o digo hai silencio del outro lado, es decir, nada, porque es unha boa idea, es unha locura, estamos mal, es decir, na detección da violencia machista e posteriormente da violencia sexual foi moi importante traballar para establecer un marco normativo propio que dera luz sobre que estructura e cales son os elementos básicos que estructuran a violencia machista. Esa creo que é unha das cosas que podemos concluir de todo o esforzo feminista por identificar, por tratar e por intentar, digamos, acompañar. Estamos falando só de cando se produce a violencia, non de previr, porque sempre a prevención leva moitísimo máis extensa, pero é acompañamento, e, digamos, e a restauración. Esa fase de acompañamento e restauración a respecto das violencias LGBTI-fóbicas ou crímenes de odio non existe. Ou eu non a vexo, igual vos tedes outra percepción.
está terra de ninguén. Entonces, cando ves o titular da Voz de Galicia se duplicaban as agresións físicas, dices, pero Dios mío, isto, o sea, que pasa? Se duplicaron esas denuncias e que ocorre cando se plantea esa denuncia? Cal é o acompañamento, cal é o resultado e cal é esa restauración. E o que é máis importante, quen ten ese papel e para que, non? Entón, por eso, cando eu os convencía, temos que falar do tema das violencias, violencia é violencia, efectivamente, pero clasificar, entender, comprender como se dan e cal é o mecanismo, en moitas ocasións tamén significa prevención, pero algo moi importante, significa acompañamento desas víctimas e a creación de los recursos axeitados e, sobre todo, que non se creen recursos que despois podan ser ineficientes ou que non estén realmente servindo para o que foron creados. Agardo que o ano que ven teñamos un informe máis completo sobre como funciona o 028, que poda explicarnos a onde se deriva todas esas persoas que están chamando, non? Veamos que a mitad das chamadas son por agresións físicas. Bueno, claro, ademais hai en toda a lei, o vemos na lei galega, hai unha confusión terminolóxica sempre entre discriminación e agresión, non? Claro, discriminación, podríamos falar aquí largo e tendido sobre as diferentes formas de discriminación, pero o que non temos acotado perfectamente é a agresión e como acompañar a esa agresión, non? Os compañeros van a falar del papel disciplinador de la agresión, que temos claro que significa, como forma de armarización ou de control, como medo moi potente, pero eu simplemente quería un pouco compartir con vos algunhas das reflexións que nos surdiron despois de facer o informe, que realmente eu resumiría en que pouco sabemos de violencia e que pouco acompañadas están as víctimas cando sofren unha agresión. Esa é a sensación, é dicir, que pouco acompañamento teñen, a onde teñen que ir e con que se van a topar. Bueno, pois nada máis, moitas grazas. Non sei se... Temos escasos minutiños para facer unha rolda de intervencións, unha rolda de preguntas. Se vos parece, como non sei máis ou menos cantas pode haber, as facemos e as recollemos todas xuntas e logo pois temos un turno de Carme. Si eu non entre al debate de los conceptos, que sería lo que a mí de verdad me molaría, claro, porque me parece que esto es porque los de filosofía necesitan eso. Eu creo que sería superimportante telos, o creo sinceramente, pero me dou conta que tamén esa premura de que ocurre a respecto da violencia, pois, é dicir, porque violencias LGTBI fóbicas, os dades conta que o termo, a cosa, é dicir, e creo que esta tarde o vamos a ver, non están sofrendo a mesma violencia, pois, dúas chicas lesbianas que dos chicos blancos de clase alta, con fillos de vientres de alquiler, por exemplo, vamos a poner, decir, bueno, eso Guillermo temos falado moitas veces, non? É dicir, todas, e eu creo que ese erro na lei de incluir coas violencias das persoas trans, cando non son violencias por orientación de xénero, é dicir, por orientación sexual, perdona, leva, bueno, pues además que cando vemos as cifras, cuando vemos esto, pues no podemos saber, realmente. Miguel, dalle. É só un comentario ao respecto dos datos. Eu concordo contigo. A min o pensamento que me xera como operador xurídico deste tipo de datos é moito escepticismo en primeiro lugar e despois moita análise crítica. Que os datos sexan de denuncia no ámbito, é dicir, no carreiro dun xulgado é significativo e para min é evidencia de que non significa absolutamente nada. Porque dada a cifra de denuncia, a xente que acaba no xulgado moi pouco. Despois, que se catalogue por identidade de xénero, cando ainda en algúns segmentos do debate público estamos, permítasme a expresión, pegando la pava de se le
Sí, sí, non. O homicidio como agravante do 22.4 do Código Penal é obvio, pero non foi o cal. A propia configuración de política legislativa de que é un crime e que non é, e a interpretación xurídica do Tribunal Supremo Constitucional de que é un crime e que non é, informa todas esas tablas, o cual para mí deles da tábua xa digo, como operador xurídico non significa absolutamente nada, non me dicen nada, é un dato, como dice ahora por outro, moi random que non me dá ni siquiera unha visión do que pasa con eles. Claro. Sí, bueno. A sistemática ou metodoloxía en virtude da cal o Ministerio de Xustiza acaba datos non é a mesma que o que fai a Oficina Nacional de Dereitos de Ocio, non é a mesma que o que fai o Ministerio de Igualdade, non é a mesma que fai a Redaduría, é dicir, ni siquiera estamos falando do mesmo, non estou de acordo contigo, a terminoloxía e os conceptos estamos no día da marmota, estamos tendo debates que tiñamos que ter tido hai 10 ou 15. Sí, o sea, 15 anos. Creo que aí é verdade que hai un tempo perdido cando se fan, eu recordo cando se fixo a lei de galega, realmente foi un momento, pero non, era imposible porque además en ese momento había un debate, nos quería que non se fuera unha lei con sancións, porque claro, todo entraba como sancionamos a discriminación, quen sanciona, todo é unha cuestión despois, non porque non quieran sancionar, de recursos públicos para poder facela, ese é o tema. Entón, eu sí que creo, claro, que a min que non me gustou nada o titular da Voz de Galicia, porque, claro, dá unha imaxen que se volve en contra, é dicir, pero que pasa, estamos, é dicir, non que estamos ben, pero non é esa sensación de que as agresións aumentan, é dicir, é verdade que hai un aumento de denuncias en base a que tamén hai un apoio maior a que se denuncie, é a única fórmula, pero claro, se eso o contabilizamos en isto, bueno, claro, é moi complicado. Pero sabedes que, quero dicir, eu creo que é un tema, non sei, a vosa análise, non? Que concita pouco interés a traballar. A mí sí que me dá como, digo, pero como pode ser, non? Que os temas de violencia sexan temas que, sí, son moi importantes, pero nada, o sea, de aí non pasas, é dicir, non hai unha verdadeira implicación, non? De, oiga, pero que ocurre? O sea, por que, primero, ¿dónde está? Vale, nas políticas de igualdade, aceptemos eso, ya, venga, va, pues lo aceptamos. Sin debate, pues igual as concelleras de igualdade deberían sentarse, ter un debate sobre iso, como se establece o departamento, nada é racional, entón, tendemos a decir, bueno, que asociación hai? Eu, vamos, creo que hai que sacarse o sombrero coas asociacións, pero non é o seu cometido. Se están recollendo algo que non, o sea, están aí para apoiar en outro nivel, non tienen que ser psicólogos, non tienen que ser policías, o sea, non é o seu cometido, non podemos delegar nas asociacións o que deben facer as administracións públicas. E iso é algo que, se no feminismo ocurre, na perspectiva LGTBI, moitísimo máis. Moitísimo máis, é como, bueno, ya, pues ya está, e, non sei, a Las Coruñas nos mesmas, e eu creo que, bueno, efectivamente, o Vagalume ou calquera, é moi importante o seu traballo e dese traballo hai que aprender, pero ese traballo tiene que ser incorporado, bueno, non sei, aquí hai persoas con moita experiencia, que está Mar, que despois falará, bueno, o espacio das políticas públicas, porque senón, además, bueno, os recursos incluso se acaba gastando máis. O sea, non é unha eficiencia económica para nada, eso desde non pensedes, porque o mesmo os recursos, ampliar os CIN, incorporar esa perspectiva sería económicamente máis rendible que estar facendo convenios ad hoc, que é o que neste momento funciona. Incluso eu, cando preparaba isto, decía, fixe así un repaso solamente por Galicia, isto quedou aquí un pouco en el telón de grelos, pero no mes do orgullo, fixadevos, casi non hai ni unha palestra de violencia. Estive mirando, pois non, é certo que todo é violencia, non podes utilizar ese concepto de evitar a violencia tan chulo de Sara Ahmed, pero sobre que está pasando, como se prevén as agresións, como se acompañan, como a xente moza, imaginaros, xente moza cando se siente, pois eso, diante unha agresión a donde va, que é o que temos que facer, isto ocurre en un instituto e que pasa, a onde vas? Profe,
todo que levamos avanzado, pues igual en violencia sexual ou en outro tipo de violencias, en as violencias LGTBI-fóbicas, ou non o vexo, e é un tema como al que non queremos entrar, ¿no? Es decir, porque, bueno, é verdade, claro, decimos, claro, es que se lo comparamos con Italia ou se lo comparamos con Hungría, pues nada, estamos en paraíso. Pero, dice Miguel, pero no, realmente o tema, eu creo que coincido, son como 15 anos e a siguiente mesa voy a tratar, es decir, ¿qué ocurre? ¿De qué violencias estamos falando e que son crímenes de odio? Porque, por exemplo, que tengo pensado un poquito en racismo, bueno, está aquí mi amiga Pilar y el otro día lo vivimos ahí en directo, porque mi tercer fillo es racializado y sufrió una agresión racista en las ruedas de Vigo, entonces, bueno, pues se puso un poquito malo. Entonces, tengo pensado mucho en el racismo, ¿no? Y digo, pues es que no estamos hablando de lo mismo. Son cosas diferentes. Mira, ni más ni menos no vamos a entrar aquí por qué es más importante ni menos, porque agresión siempre es agresión, no estamos valorando eso, estamos valorando cómo se tiene que enfrentar una política pública o una ley a diseccionar esta violencia, cuáles son las causas, y cómo eliminamos y cómo acompañamos. Es decir, es muy diferente, vamos, por lo menos a mi experiencia docente de ter acompañado más alumnas con violencia sexual, es un acompañamiento muy diferenciado a un alumno que le acaba una violencia racista, totalmente, ¿no? Incluso pues, la exposición diante del marco de los compañeros, o como lo comentas, o lo mismo con las violencias LGTBI-fóbicas, ¿no? No instituto, en un momento que teníamos un grupo que estaba bastante activo, pues, por exemplo, eles se servían para acompañarse entre eles, pero o acompañamento dos iguais nunca pode sustituir o acompañamento dos profesionais, que non existen nos centros de ensino, porque máis allá das orientadoras non hai. Entón, claro, bueno, a sensación non é desacougante, pero creo que o que se mostrou, por lo menos no noso informe, é que a situación é pues moi pouco traballada, non? Sei que porque Daniela Maseu estamos traballando con co Consello Galego de Relacións Laborais para a incorporación dun protocolo para prevenir as violencias LGTBI-fóbicas no ámbito laboral, porque se desenvuelve a través do Real Decreto esta lei. E, bueno, pues no ámbito laboral, que tamén é difícil, ¿no? Porque imaginémonos no convenio da construcción, ¿no? Es decir, entremos aí a medidas concretas, ¿no? Pero, bueno, polo menos hai unha vontade por parte dos sindicatos, incluso, vamos a decir, da patronal, para desenvolver protocolos concretos, ¿no? Pero, claro, volvamos a estar en lo mismo. Es decir, os sindicatos son as persoas que están levando as políticas de igualdade, as que están tirando desas cousas, por compromiso bastante militante e formativo, que son persoas que veñen fundamentalmente do feminismo, en moitas ocasións, non todas, non? Bueno, entón, claro, o que se atopamos é, en todos os ámbitos, un compromiso militante máis que unha planificación institucional. E creo que falei moito. Bueno, pois pechamos entón, se vos parece ben, que xa nos pasamos como 8 ou 9 minutiños, non pasa nada, vimos en tempo, pero pechamos esta presentación de Carme. Moitas grazas, Carme, seguimos dándolle as voltas, digamos que continuar con el problema, non? Sí, continuamos con el problema, nesta dinámica. Sí. Bueno, nada, damoslle a benvida ás compas para a seguinte mesa. Moitas grazas. Si puedo guardar esto. Estuve poñendo o nombre, pero seguindo os teus compañeros. Sí, onde se xa. Ai, me conoces. Gracias.
Empezamos? Ben, bo día e benvidas a esta mesa de expertas chamada Violencias e Legislación, de onde estamos e cara onde imos. Na vindeira hora e media imos tentar responder esta pregunta con tres expertas de primeiro nivel que me acompañan hoxe, como é Mar Barcón. Ela é licenciada en Medicina e Cirurxía pola Universidade de Santiago de Compostela, máster en Anticoncepción e Planificación Familiar. Tamén estudou o grado de Historia pola UNED. Personal técnico da Oficina da Validuría do Pobo de Galicia dende agosto de 2021 ata hoxe, ata a actualidade. Médico tamén, con exercicio profesional. Entre o 2011 e 2017 foi concelleira de Coruña e tamén diputada autonómica no Parlamento Galego entre 2005 e o 2011. Temos tamén a Xoán Antón Pérez Lema, abogado en exercizo dende 1990, con especial experiencia en Dereito Societario, concursal, mercantil e administrativo. Foi profesor de Sistema Político Galego na Universidade de Vigo e de Dereito Administrativo na Escala de Práctica Xurídica do Colexio de Abogados da Coruña. Tamén profesor na Escola Galega de Administración Pública. Secretario xeral de Relacións Institucionais da Vicepresidenta da Xunta de Galicia entre o 2007 e o 2009. Durante esta tempada na devandita cualidade de secretario das Comisións Mixtas e Transferencia Bilateral da Administración do Estado Xunta de Galicia. Xefe tamén de Gabinete Técnico da Consellería da Presidencia de Administración Pública da Xunta. Tamén colaborador da Voz de Galicia, de Radio Voz, Xornal de Galicia, un sinfín de cabeceiras de prensa. Secretario xeral tamén do Club Financiero Atlántico e relator da área de Administración e Xustiza no Foro Novo Estatuto. Pasamos a Miguel Vieito, que tamén nos acompaña hoxe, abogado en exercizo de mediador especializado en Dereito contra a Discriminación e Dereito á Saúde. Entre outras áreas, tendo actuado como experto en materia de dereitos civís do colectivo LGBT para diferentes organismos e institucións públicas. Docente para diferentes administracións neste eido, especialmente con relación á sanidade, educación e o campo laboral. Encargado da área da asesoría xurídica no Servizo de Asesoramento LGBT do Concello de Santiago de Compostela e no Espazo Diverso de Coruña. E asesor tamén, dende aí máis de 10 anos, de diversas entidades sociais do colectivo LGBT galego. Ademais, é membro de Transgender Europe e do seu seminario de estudo legal. Ben, pois para respostar á pregunta, non, que une esta mesa e que lle dá sentido, imos facer unha intervención. Sí, vamos a empezar, vai empezar o compañeiro. Logo, se queres, a bibliografía e xa acaba Miguel con casos máis prácticos. Se vos parece, logo deixamos un anaco para as intervencións do público. Obrigado. Moi ben, pois moitísimas grazas, Daniela, moitísimas grazas ao Consello polo convite, nomeadamente a Carme, a directora do Centro de Documentación de Igualdade e Feminismos do Consello da Cultura Galega, e tamén os meus parabéns polo traballo a comisión técnica que organiza estas jornadas. Bueno, eu preparei, creo que o máis importante vai ser o debate, pero falábase das ferramentas xurídicas derivadas da tipificación dos crimes de odio e da agravante de odio. Un pouco o que construímos é, bueno, hai ferramentas no dereito penal, e desde cando hai estas ferramentas, de onde nacen, e que sentido teñen, non? E basicamente son dúas que están no dereito penal español, no dereito penal portugués, en todos os dereitos penais de toda a Unión Europea, que son a tipificación do discurso de odio como delito ou crime de odio, non? E a propia agravante de odio ou de discriminación en todos os demais delitos, homicidios, lesións, coaccións, etc.
Entón, en principio, o discurso de odio, o chamado discurso de odio, é un discurso político, como decía Carme antes, non? E entón, a tipificación penal dos crimes de odio é unha ferramenta política, non? De onde nace? Porque, en primeiro lugar, onde nace esta tipificación dos delitos de odio, do discurso de odio? É un fenómeno europeo. Un fenómeno europeo que, bueno, que sí, que foi recibido tamén, ás veces incluso con millor entendido, non? En América Latina, no Brasil, pero é un fenómeno basicamente europeo. De onde nace, fundamentalmente? Da construción de doutrina alrededor do antisemitismo. É dicir, é o antisemitismo o que xera, o que construe os delitos de odio, e realmente a xurisprudencia do Tribunal Europeo de Dereitos Humanos está moi baseada na sentenza de Roger Garaudy contra a República Francesa, non? No sentido de que o impacto da persecución a persoas racializadas ou a persoas de orixe xudía nas épocas dos anos 30 e 40, hai que decir que tamén esta persecución realizouse tamén contra persoas por orixe eslava ou persoas con orixe cigana, pero o que impactou foi o antisemitismo, non? Como un mecanismo de despersonalización, porque tamén había nos Estados Unidos, incluso nos anos 60 e 70, tamén impactaba moito tamén esta consideración. E entón, o antisemitismo é aquel discurso de odio que, e de aí tomamos ou se toma a construción do que é un colectivo vulnerável, non? O que é un colectivo en risco de exclusión ou de vulneración, o que se trata é identificar, é dicir, agredir ou expresarse contra unha persoa, non pola propia persoa en sí, sino pola súa pertenza a un determinado colectivo. Colectivo que ten que ser históricamente discriminado ou en risco actual de vulnerabilidade. Isto é a definición, que é unha definición que nace basicamente a nivel de dereito positivo da Organización de Seguridade e Cooperación en Europa, que é unha organización que casi ninguén fala dela, pero que pertence en 47 dos Estados europeos. É unha organización que traballou cando ainda existía o Pacto de Varsovia e, bueno, pois empezou como unha plataforma entre Estados, e aí é onde se construiu todas as teorías, non? Todas as teorías que despois, toda a doutrina que logo pasou á Unión Europea. Por que en Europa, por que na Unión Europea, por que o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, que interpreta a Convención Europea de Dereitos Fundamentais, consideran fundamental ou consideran un límite á liberdade de expresión a tipificación do delito de odio? Porque os crimes de odio o que transmiten a mensaxe é que determinados grupos non teñen os mesmos dereitos, non son dos nosos, e que, por tanto, é dicir, se esa actuación antisemita ou anticigana, non? Claro, o que se trata é ir proxectando unha idea de que son persoas, pero son menos persoas, non? Son persoas, pero poden ser sometidas, non son exactamente igual que a nós, e, por tanto, é dicir, evidentemente, eu non vou justificar unha violencia física, pero chega un momento que esa violencia física se produce e as persoas, aínda condenándoa, chegan a comprendela ou chegan a contextualizala. Esta é a razón pola que se tipifican os crimes de odio, porque transmiten a mensaxe de que a vítima e o seu grupo nin son benvindos nin son considerados ao nivel do resto da cidadanía. Por tanto, as institucións europeas ou a doutrina de dereitos humanos europea, ben na Organización de Seguridade e Cooperación Europea, que foi onde se traballou toda esta cuestión, ben no seo da Unión Europea, ben tamén no seo da Comisión Europea de Dereitos Fundamentais e, sobre todo, do Tribunal Europeo de Dereitos Fundamentais, consideran, por tanto, que hai que tipificar estes crimes de odio porque negan a dignidade humana e constitúen graves violacións dos dereitos humanos, non? Entón, a Unión Europea, que empezou sendo un mercado común e en que en grande parte, pois, primeiro empezou sendo unha unidade alfandegaria e despois un mercado común, pero, bueno, desde 1992 existe unha Carta Europea de Dereitos Fundamentais, xa se fala dun acervo común e ese acervo común é a propia Convención Europea de Dereitos Fundamentais do ano 1949, que foi promovida
desenvolvida no Consello de Europa e que están adheridos 37 Estados da Unión Europea, e entón a Unión Europea o que fai no ano 2008 é dicir, bueno, pois nós temos este acervo común, todos temos a Convención Europea de Dereitos Fundamentais, todos asinamos a Carta Europea de Dereitos Fundamentais no ano 1992 e, por tanto, o Consello Europeo aproba no 2008 unha decisión cadro, é dicir, un mandato a todos os Estados membros da Unión Europea para que obligatoriamente tipifiquen cun mínimo dun ano e máximo, como mínimo, unha pena de 3 anos de prisión, é dicir, efectiva, para delitos de odio. É dicir, no 2008 impónse esta armonización da legislación penal respecto destes delitos de odio. Como, evidentemente, isto supón que todos os Estados da Unión Europea tiveron que trasladar isto ás súas legislacións. Hungría, por exemplo, está sendo sancionada recurrentemente por non trasladalo, por trasladalo dun xeito moi parcial. Donde tamén se construiu esta doutrina respecto do discurso dos crimes de odio? No Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, que é o tribunal creado a partir da Convención Europea de Dereitos Fundamentais de 1949 e constitúe a última instancia polo noso artigo 10.2 da Constitución, en materia de dereitos humanos. En materia de dereitos fundamentais existe un recurso de amparo, por certo, cada vez menos eficaz no Tribunal Constitucional, pero a derradeira chamada, a derradeira porta é o recurso ante o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos. E o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos interpreta como unha liberdade fundamental a liberdade de expresión, pero considera que os discursos de odio son abusos á liberdade de expresión que non deben ser protegidas. Por certo, non todos os delitos de odio, e isto me fixo pensar, cando agora falaba Carme Adán, o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos di que cando o discurso de odio é grave, constitúe un abuso da liberdade de expresión e non é protegido. E así hai unha chea de sentenzas, se logo que alguén quere información ao respecto se lle pode facilitar. Pero o que si di o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos é que determinados discursos de odio de menor entidade están amparados pola liberdade de expresión. Isto a mí me fixo pensar antes que, claro, un discurso un prejudice speech, é dicir, un discurso de prejuicio, de preconceito, a escala menor, pois sí que podería pasar dentro dese límite da liberdade de expresión. O Tribunal Europeo de Dereitos Humanos non construe unha teoría xeral, construe un discurso casuístico. Isto está protegido pola liberdade de expresión, porque o discurso de odio é de menor intensidade. Isto é unha grave manifestación do discurso de odio, non está protegido pola liberdade de expresión. É un concepto, por tanto, do Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, concepto dunha liberdade de expresión comunitaria, positiva, non positiva no sentido de que sexa millor que unha interpretación negativa, sino que considera a liberdade de expresión como algo que construe unha identidade comunitaria. Bueno, en Europa realmente hai unha construción de dereitos fundamentais moito máis baseada no principio de comunidade. En Estados Unidos, se xa anticipo unha cuestión, pasa todo o contrario. En Estados Unidos o discurso de odio é libre, libérrimo. En Estados Unidos ti podes decir solamente pode ser sancionado, e de feito hai moitas leis, ordenanzas municipais, leis estatais, leis federais que foron declaradas inconstitucionais polo Tribunal Supremo por vulnerar o que chaman a First Amendment, a primeira emenda que recoñece unha serie de liberdades, a liberdade de expresión, a liberdade de culto, entre outros motivos, por iso chaman primeira, porque Estados Unidos naceu sin Código de Dereitos Fundamentais. En principio, como era unha confederación, o único que había que regular era a cuestión entre os Estados e o Poder Federal. Non se consideraba que o Poder Federal tivera unha relación directa coa cidadanía. Cando se viu que había que ter esa relación, veu esta primeira emenda con este recoñecemento de dereitos. Bueno, o Tribunal Supremo, o caso paradigmático é de queimar a bandeira dos Estados Unidos. É dicir, non existe ningún tipo de delito de odio. Só pode ser sancionado penalmente a incitación directa e actualmente eficiente de xerar unha violencia inmediata,
no conxunto das persoas. O que lle chaman fighting words, é dicir, o único discurso de odio son as fighting words, as palabras de loita, é dicir, hai que matar a ese home, pero que o diga unha persoa que ten unha capacidade de que actualmente haxa un risco para esa persoa. O caso máis claro é nunha cidade me parece que era San Paul, unha cidade de Minnesota, do estado de Minnesota, estaban prohibidas as cruces de lume, porque as cruces de lume é un símbolo de odio do Ku Klux Klan. Estaban prohibidas e, sin embargo, había un menor, de feito as iniciais RAV, era porque era menor nese momento o rapaz, e o rapaz puxera unha cruz de lume, e dixo o Tribunal Supremo, si sabemos que isto é unha manifestación directa contra persoas racializadas, contra unha minoría, pero na medida en que unha manifestación da liberdade de expresión protexida na primeira emenda non hai nada que facer. Ben, volvendo xa un pouco a Europa e incorporándonos no Estado español, recibiuse, tampouco quero liarme moitísimo controlando o horario, recibiuse esta decisión cadro da Unión Europea, había que implementar, por falar dos dous estados máis próximos, eu creo que deberíamos empezar a facernos todos os profesionais a citar sempre o que pasa en Portugal, non? E, bueno, en este caso, o Estado español, na reforma do Código Penal de 2015, que fixo Rajoy, foi das últimas que fixo con maioría absoluta, incorporouse, ou deuse unha nova redacción ao artigo 510 do Código Penal, e entón aí incorporase o discurso de odio, non? Incorporase o discurso de odio como constitutivo dun delito. E tamén considerou como unha circunstancia, chamamos modificativa de responsabilidade criminal, como un agravante, cometer o delito por razóns de odio ou de discriminación. Concretamente, é unha redacción curiosa, porque mistúranse elementos casuísticos e elementos máis doutrinais. O delito, agravante é cometer o delito por motivos racistas, antisemitas, anticiganos ou outra clase de discriminación referente a ideoloxía, religión ou crenzas da vítima, etnia, raza ou nación a que pertenza, sexo, idade, orientación ou identidade sexual ou de xénero. Desde logo, a finura conceptual non foi... Isto pasa moitísimas veces, xa falaba antes Carmen, non? É dicir, nas normas. A porofobia, que isto sí que é moi importante, porque sí que sempre se dixo, por exemplo, que os ricos non podían ser obxecto de odio, de delito de odio, e parecía que os pobres tampouco, pero a porofobia, desde hai, evidentemente, 20 ou 25 anos, pois que, claro que se considera, ademais, dunhas circunstancias moi perigosas, porque é a exclusión de todas as persoas que están en risco de exclusión, como, é dicir, como se dixera que a sociedade, a comunidade, pode perfectamente funcionar sin estas persoas que están en risco de exclusión económica. A porofobia ou exclusión social, enfermidade que padeza ou discapacidade, tamén discapacidade sin maiores concrecións, con independencia de que estas condicións ou circunstancias concurran efectivamente na persoa sobre a que recae a conduta. É dicir, se hai un erro e esa persoa non é pobre ou non está racializada, bueno, pois o delito de odio cométese igualmente. Teño as miñas dúbidas sobre a aplicación desta cuestión. Creo que normalmente o que odia e o que comete un delito co agravante normalmente non se equivoca. Aquí parece como se non tiveramos claro, como se o propio legislador considera que a pertenza a esa minoría pois pudera ser obxecto dunha selección inapropiada. Eu creo que o importante, o que está claro, que o importante a nivel de agravante do Código Penal é que precisamente esa elección está baseada no que falábamos antes, na pertenza a unha minoría, na pertenza a un colectivo históricamente discriminado ou actualmente vulnerable ou en risco de vulneración, e que esa acción é susceptible, que crea unha agresión á dignidade humana e aos dereitos fundamentais
porque supón unha despersonalización, no? desa persoa e dese colectivo, no? Supón unha subordinación ou supón unha consideración de que se trata de persoas de distinta calidade, de aí a agresión aos dereitos humanos. No dereito penal portugués, isto acolleuse no ano 2017, unha diferencia. O Código Penal portugués é moito máis, está moito mellor redactado, teñen as categorías moito máis claras, os tribunais non tiveron ningún problema na aplicación, como os que vou contar agora do Estado español, e se pode chegar hasta os 8 anos de cárcere para as actividades de fundación e dirección de organizacións e financiamento e pulo directivo a actividades de propaganda organizada que inciten a discriminación, a odio, a violencia. Claro, isto non é un problema dunha persoa que poña un tuit. Isto é un problema de que hai centros, de que hai organizacións, normalmente informais, evidentemente, que promoven este tipo de propaganda. Insisto, o discurso de odio é moi peligroso porque primeiro despersonaliza e despois comprendemos, cada un dunha maneira ou outra, comprendemos ou explicamos de algún xeito, aínda que condenemos, accións de violencia, accións de violencia física respecto destas persoas, non? E respecto destas minorías. Un apuntamento nada máis respecto da aplicación que fixo o Tribunal Supremo Español e os tribunais, non? Bueno, en principio, claro, créase este delito a tipificación dos delitos de odio. Isto está baseado nunha doutrina casuística do Tribunal de Dereitos Humanos, pero que é bastante clara. O Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, por exemplo, nun caso contra a Rusia, dixo non pode haber odio contra os funcionarios, porque é un corpo neutral. Porque nunha democracia os funcionarios son neutrais. Hai funcionarios que non o son, evidentemente, na súa praxe, non? E incluso hai corpos que ás veces, teñen determinados nesgos, non? Pero a nivel xurídico, o Tribunal Europeo só dixo claramente. Por tanto, cando entrou en vigor xa o artigo 510, estaba bastante claro, por exemplo, que os policías ou os fascistas non podían ser obxecto de delito de odio. Pero nos atopamos cunha circular da Fiscalía Xeral do Estado do ano 2019 na que se nos di que se pode cometer delito de odio contra os nazis, non? Donde quedou isto salvado? Pero salvado ata certo punto. O Tribunal Supremo, na sentenza que desestimou en parte os recursos das defensas do caso de Alsasua e tamén do Ministerio Fiscal, dixo aquí non pode haber delito de odio, pero dixo non pode haber delito de odio, pasou un pouco de esguello, aínda que sí que manifestou que é un colectivo neutral a policía e, por tanto, non pode ser susceptible de delito de odio, pero acabou dicindo, e ademais, isto é un delito de atentado, e sendo un delito de atentado, calquera agravamento polo odio, é insuficiente, é dicir, ten moito máis impacto o delito de atentado, que por outra parte está tan de actualidade, na Coruña houve unhas agresións. A min dame un pouco de medo que os profesionais sanitarios confíen tanto no delito de atentado. Bueno, considero que é unha protección, e os docentes, é unha protección e realmente situacións bastante intolerables, pero normalmente, e iso vai ser a miña última reflexión, creo que os mecanismos do dereito penal moitas veces non sirven exactamente para o que foron definidos e realmente ao final, teñen efectos bastante negativos, non? Entón, o Tribunal Supremo parece que o dixo xa bastante claro. Hai tamén manifestacións do Tribunal Superior de Xustiza de Cataluña que non foron revogadas polo Supremo, onde tamén se manifesta que este colectivo, os policías, as famosas actuacións de aquel outubro do ano 2017, non? E esas acusacións de delitos de odio e discurso de odio a respecto de policías. Está claro que este tipo de colectivos non están protegidos polo delito de odio, pero tamén está claro, e aquí eu creo que hai que recordar o que decía Judith Butler respecto da positive action, da discriminación positiva, que moitas veces a reacción utiliza ferramentas pensadas para o progreso e para a defensa das minorías precisamente en presuízo desas propias minorías. Naquel momento, ese discurso, quero dicir, esa tesis de Judith Butler, hai bastantes anos, fora moi discutida, continuaron as políticas de positive action, pero a verdade é que en
Estados Unidos hubo persoas ou hubo colectivos precisamente que non podían ser beneficiarios desa positivación que ao final se acabaron beneficiando dela. Logo tamén quería referirme a unha cuestión paradigmática, a cuestión de Brasil. En Brasil, que é dos estados onde máis violencia hai, onde quizá ou polo menos niveis de denuncia que saibamos de violencias LGTBI-fóbicas, a protección por delitos de odio na lei desde o ano 89 non alcanza as cuestións de identidade sexual ou de identidade de xénero. Non as alcanza formalmente. De feito, hai unha grande campaña de todos os sectores progresistas para poder incorporar, para poder facer unha reforma nese sentido, que sí que é verdade que o Supremo Tribunal Federal, nunha decisión moi asustada, 5-4, estendeu a protección das minorías racializadas por razón de sexo tamén ás motivacións homofóbicas. Esta cuestión, sin embargo, os colectivos, digamos, xurídicos, os xuristas de Brasil non están aínda tranquilos. Realmente, ademais, o número de agresións, igual que na presidencia de Trump entre o 17 e o 21, multiplicouse na presidencia de Bolsonaro, e se fala desta reforma como algo fundamental. Sin embargo, 40 e tantos por cento da poboación de Brasil considera esencial ou sustancial a súa ideoloxía a discriminación respecto dos colectivos LGTBI. E aí xoga un papel fundamental tanto a Igrexa Católica como as igrexas evangélicas. É dicir, consideran que se trata de minorías ou de grupos sociais que non merecen, e ademais se manifesta isto con bastante contundencia nas enquisas. Como valoración, eu creo que efectivamente, eu creo que estas ferramentas en Europa creo que teñen unha funcionalidade bastante potente, bastante evidente, pero creo que ao final o proceso, como nos decía Carmen, o proceso está moi residenciado nos problemas para denunciar. Eu creo que a presunción de inocencia entendo que é irrenunciable, pero creo que lle temos que dar unha volta ao acto de presentar unha denuncia. Creo que presentar unha denuncia por violencia LGTBofóbica ou por violencia machista é un acto de valentía e é un acto que xa debería supoñer a activación dos mecanismos do Estado de Dereito de cara, sobre todo, a conseguir, se é preciso, unha medida cautelar, que a típica é a hora de afastamento, pero tamén podería haber outras. Que pode haber un risco de erro ou de non en medida cautelar, a inacción, desde logo, moito máis grave. E logo, a situación da presunción, é dicir, a situación do recoñecemento e do xogo da presunción de inocencia debería quedar moito máis cinguido o acto de xuízo, que é onde xa podes ver absolutamente todas as circunstancias. Pero creo que aquí estamos nun momento que eu creo que habería que facer debates. Tamén estamos no debate e tamén estas legislacións están intentando traspolar outra liña da Unión Europea, que é a protección ás víctimas, as víctimas en xeral de todos os delitos, que son bastante esquecidas, no sentido de que moitas veces resolvense os xuizos, hai persoas que van ao cárcere, pero da reparación económica, da reparación en xeral de todos os delitos non se fala ou debátese como moi pouco. Entón, eu creo que efectivamente que son uns mecanismos importantes, son mecanismos que dan posibilidades de actuación, pero basicamente creo que o grave problema está na falta de medios e, ademais, en que entendo que hai que xogar con máis finura o concepto de denuncia a medidas cautelares inmediatas en sede de procedimento penal. E aproveito para decirlo, solamente me referín ao dereito penal, aproveito tamén para propoñer o mesmo no dereito administrativo sancionador, onde tamén xoga a presunción de inocencia, pero eu creo que hai algunhas denuncias das que estamos a falar aquí en sede universitaria ou en sede de empresas, onde teóricamente hai protocolos e hai unha inacción común e logo o de sempre, é que isto non é delito, pero se non é delito, mellor é unha infracción administrativa
ou é unha infracción laboral, non? Ou é unha infracción do código ético de determinados. E insisto, a xustiza cautelar está para eso. Logo as organizacións públicas e privadas terán que reparar o dano causado á persoa que sufriu injustamente ou non acaidamente unha situación de medida cautelar, pero que persoas continúen o mellor despois dun acontecemento, dunha denuncia machista ou dunha denuncia LGBTfóbica, pois en relación cun grupo de alumnos ou cun grupo de traballadores, pero me parece bastante, e insisto, isto non quere dicir que haxa que reimplantar a pena de morte, nin encarcelar 15 anos por condutas, non, porque ademais o exceso de pena, e eu creo que tamén aquí hai outra cuestión, hai determinados colectivos progresistas que confían ás veces nesa falta de pena. Mira, que hai que meter no cárcere 15 anos o señor que queimou un monte. Por que queima o monte? Evidentemente, é dicir, nese tipo de loita entre os valores, pois eu creo que compre, estamos en guerra, estamos en guerra, pero compre reflexionar. Entón, bueno, pois eu creo que aí é onde de algún xeito nos temos que convocar. E perdonade que xa me pasei un pouco de tempo. Moitas gracias. Moitas grazas danosas nós, porque a verdade é que esta panorámica foi moi interesante, senta as bases para o resto da mesa e para o debate posterior. Entón, despois desta panorámica internacional, ademais, sobre os crimes de odio, imos a cuestións máis prácticas, co caso de Mar Barcón, que vai nos expoñer as súas experiencias dende a valeduría do pobo. Moitas grazas, Mar. Bueno, pois moitas grazas, bo día, é un placer sempre vir a esta casa e ademais custame moito, Carmen, que me invitedes porque aprendo moito de Xosé Antón hoxe e seguramente despois, como sempre, aprendo de Miguel. A min vadesme a permitir que comece con un recordatorio que o mellor diredes vos, vendo da valedora non ven a nada. Bueno, pois seguramente non, porque a súa e a miña exquisita neutralidade política no tratamento dos expedientes ten que selo así, pero como hoxe é 19 de xuño do 2025, fai 20 anos houbo eleccións autonómicas e daquelas eleccións autonómicas Carme Adán foi secretaria xeral de Igualdade, saliu un goberno que Carme Adán foi secretaria xeral de Igualdade e Xosé Antón Pérez Lema, 2 anos despois, foi secretario xeral de que eras? De Relacións. Bueno, desto. Bueno, me parece que algunhas cousas boas se fixeron, así que parabéns aos premiados. E, bueno, ao mellor había que reflexionar sobre aqueles 4 anos e sobre os anos seguintes e anteriores. Eu veño a falar desde unha institución que é un pouco, bueno, que semellante ao Consello da Cultura Galega, que é un pouco distinta a súa experiencia, bueno, a que ven de reflectir Xosé Antón, porque ven, falábanos da legislación, e a que despois, bueno, pois falará Miguel, porque el ten, bueno, pois o pulso dos casos moi concretos do activismo social e das entidades e das persoas directamente afectadas. Como sabedes, bueno, pois a valedora, a institución do Valedor do Pobo xurdiu por a Lei 6 do 85, é un órgano estatutario como Consello da Cultura ou como Consello de Contas. E é un órgano limitada a súa actuación a axudar ou a investigar aquelas situacións nas que persoas ou colectivos, ou grupos, ou entidades, ou empresas, se ven afectados por unha decisión da administración pública galega, isto é, ben sexa a administración local, ben sexa a administración autonómica ou académica, incluso tamén coas universidades, pero sempre a administración pública. Agás nun caso, precisamente neste caso.
Agás no caso deste tipo ou das situacións que se dan de discriminación, e iso por qué? Pois porque nesa lei da que falaba antes Carme, da que falaba tamén Xosé Antón, a lei 2 de 2014, a disposición final segunda, faculta a Valedora do Pobo como autoridade independente para velar pola igualdade de trato e non discriminación por razóns das causas previstas na mesma, tanto no sector público como no privado. E, ademais, faculta non só para investigar a través dunha queixa presentada por unha persoa ou por un grupo de persoas interesadas, senón tamén de oficio. E, ademais, faculta para mediar, o cal é unha novidade na propia natureza desta institución. Non sei, dame a impresión polo número de cuestións que se presentan, polo número polos escasos expedientes que se desenvolven de persoas afectadas por cuestións de discriminación LGTBI-fóbicas, que non é este dato moi coñecido, ou que non somos capaces, ou mellor unha eiva da propia institución de decir que mesmo no ámbito privado, aínda que si chegan cuestións no ámbito privado que se resolven, que despois vos falarei de algunha, pero que se saiba que que neste caso específico e único pode mediar. Eso lle permitiu á institución mediar en asuntos con administracións, con empresas, con algunha entidade, participar, ademais, de maneira activa, neste estudo que fixéchedes, fomos tamén viñemos, e da man de persoas como Miguel ou de entidades como Arelas, camiñar tamén nese poñer ferramentas, instrumentos que nos permitan seguir avanzando. Eu son unha persoa moi optimista. Vadesme a permitir o que vou a decir agora, pero son unha persoa que sempre me gusta ver que vamos mellorando, que vamos cara adiante, non? E eu escoito sempre, con moito... Sempre escoito con moito escepticismo estas cousas de estamos moi mal, estes titulares de só doblan as cousas, sempre poño un tal. Sei que o momento non é fácil, e sei que non sempre se avanza a mesma velocidade, pero eu teño 2 fillos que agora se lles chama racializados, pero eu vou a decir que teño 2 fillos negros nacidos en Etiopía. E cando Barack Obama, os meus fillos teñen 21 anos, cando Barack Obama chegou á presidencia de Estados Unidos, a seu pai e a min non se nos ocorreu mellor fórmula para explicarles a eles o que aquilo significaba, con todas as cautelas e todas tal, que decirlles que 20 anos antes ou 25 anos antes a nai de Barack ou o pai ou el mismo non pudera subir ao mesmo autobús que as persoas blancas. Quero decir que as cousas hai que velas tamén ás veces con un pouco de perspectiva, porque e por iso a min veño a decir aquí que non estamos tan mal, que estamos bastante ben, que temos ferramentas, que hai que mellorar as ferramentas, que temos discurso, que hai que mellorar o discurso, que temos alianzas, que hai que fortalecer esas alianzas. Como Carmen falou moito do feminismo, a mí me parece que é unha cuestión moi importante fortalecer as alianzas co feminismo, co eso que se ven en chamar feminismo clásico, a mí non me gusta, porque o feminismo é feminismo. E a fortalecer todas as alianzas dunha parte social que ten que construir este camiño para que un día esta mesa non sexa necesaria ou sexa necesaria outra mesa distinta e vexamos cara atrás o camiño avanzado. Por iso, me parece que é interesante ser críticos e facer unha lectura crítica coa legislación existente, tratar de mellorala, pero tamén tratar de utilizar as ferramentas que temos para ir avanzando. En ese caso, invítovos, por favor, a que utilicedes a institución da Valedora do Pobo, que ademais a valedora en si mesma, Dolores Fernández Galiño, como Miguel ben sabe, é unha persoa completamente comprometida co feminismo e expresamente coa causa que hoxe nos trae aquí.
Non se presentan moitos expedientes de queixa, non se presentan moitas queixas, pero as que se presentan teñen a suficiente gravidade como para merecer, pararnos a reflexionar en que sucede nesas situacións. Esencialmente, vos a falar de 5 ámbitos nos que se presentan as queixas e vou vos a dar 5 exemplos do ano pasado, tramitados no ano 2024, no ano 25 e no ano 23. Non vamos a ir máis atrás, aínda que no ano 22 houve algúns avances moi importantes, incluso algunha serie de cuestións resoltas gracias a Miguel, que tiñan que ver coa formación nos corpos e forzas de seguridade do Estado, precisamente a hora de atender a víctimas de violencia, de tramitar as denuncias e de establecer protocolos e protocolos formativos continuos, e mesmo se trasladou ao Defensor del Pueblo, que é o que ten a competencia cando se trata da Administración Xeral do Estado, que logo asumiu a propia tese da Valedora do Pobo. Sen dúbida, un dos ámbitos nos que máis queixas se presentan é no ámbito sanitario, non só na Valedora do Pobo, na Valedora, a meirande parte das queixas son do ámbito sanitario, nomeadamente por retrasos, todo isto. Pero, estrictamente no ámbito deste grupo do que hoxe nos trae, as queixas son de dous tipos, ou foron de dous tipos, as que se refiren precisamente a retrasos en cirurxía de reasignación de sexo, ou a un protocolo ou unha absoluta descoordinación entre os centros de atención que tiñan e as unidades que tiñan que atender a unha persoa que pedía expresamente ou que acudía, non só o alongamento dos tempos, senón que, tú como eres doutra área de saúde, pois aquí non te podemos atender, pero entonces vamos a mandar a Almería ou a Granada ou a non sei onde, a unha persoa que a mandaron a Málaga, efectivamente, e entonces despois, mandámoslo a Málaga, pero ten que volver, e entonces volveu, un absoluto desbaraxuste. Falamos dunha persoa que levaba desde o ano 2018 deambulando polos distintos servizos sanitarios, hasta que, todo hai que dicilo, chegou a Valedora do Pobo, presentou a queixa, e a verdade é que prácticamente a semana de presentar a queixa houve unha chamada desde os Sergas que tomaban o asunto porque non daban creto. Pero o certo é que foi unha persoa que se veu sometida a un tipo de... A mí non me gusta utilizar a palabra violencia gratuitamente, pero a un pouquiño de violencia, verdad? Sanitaria, isto de vai aquí, vai ali, vai aquí non, tal. Pero, neste caso resolveuse, vale? Resolveuse con tempo e con, chamadas e isto, pero, encauzouse cando menos, non diría resolveuse, encauzouse. O outro tema é un tema, digamos, menos sanitario que administrativo, e recordaredes, ademais, que o falamos cando se fixo a primeira rolda de mesas, que eu viña toda emocionada, toda contenta, porque fixéramos unha recomendación, eu estaba feliz, porque ademais había aquí unha persoa do Sergas e dixo, sí, vamos a decir que sí. Unha persoa pediu expresamente que non figurara o xénero nunha historia clínica de urxencias, vale? A persoa que a atendeu, o persoal sanitario que o atendeu, é certo que non tiveran finura tampouco, gustoume moito desta finura na redacción, tampouco tiveran finura, non? Es fineza a hora de escribir a
a hora de escribir a historia. Eu, como son médico, tamén entendín o que quería decir, non a profesional sanitaria que o poñía, entendín por que poñía aquelo, pero, bueno, hai cousas que non se poden escribir nunha historia clínica, vale? Que hai que... Bueno, a persoa atendida solicitou e fíxonos chegar que por que non se tiña en conta isto. E nos fixemos unha recomendación, de verdad que superprudente, aos Sergas, dicíndolle, cando non é, porque claro, pedimos primeiro o informe aos Sergas, que nos devolva un informe dicindo que é importante para saber ou para coñecer distintas ou para diagnosticar distintas patoloxías. E eu non quero discutirles eso, pero dixemos, cando eso non sexa estrictamente necesario ou cando haxa unha manifestación por parte da persoa que acude a un servizo sanitario de, oiga, non me poña o xénero, ou tal, polo menos respétese ou, cando menos, despléguese unha pestaña en que haxa outras opcións. Bueno, como aquí, en sede do Consello, me dixo a persoa do Sergas que viño que era moi optimista, eu fume moi optimista. Fume moi optimista, estamos falando de fai un ano e pico, fume moi optimista hasta que fai 2 meses me chegou a resposta do Sergas, ou 3 meses xa, dicindo que non, porque o Servicio de Documentación Clínica non aceptaba, porque decía que era imprescindible. Non é certo. Quero decir, non é certo que unha persoa que lle cae ou que ten un golpe nun ollo e vai a urxencias teña que poñer cal é o sexo. Non é certo, que non hai por que poñelo na historia clínica. Non hai por que poñer, non é certo que non haxa ferramentas, que non haxa ferramentas. Polo tanto, o que fixemos é dicirlle que vamos a elevar ao Parlamento na memoria que levemos, bueno, pois esta resposta tan descorazonadora por parte dos Sergas, que hai de decir que en moitas ocasións, bueno, pois nos atende e atende as nosas recomendacións. Bueno. Un ámbito no que se presentan moitas queixas tamén é o ámbito da educación, como é normal. Antes falachedes varios de cuestións que suceden en institutos, en universidades. Hei de decir que normalmente as queixas preséntanse por parte das persoas afectadas, ben do propio menor ou da propia menor ou da familia afectada, ou ben de Arelas, que é moi activa en este caso, sempre presentando as queixas. E hai de decir tamén que habitualmente, nun 95%, os institutos teñen xa un protocolo, desenvolvese, e, bueno, suele ser. E, ademais, acótase bastante o problema, é dicir, non teñen, ademais, non suelen cortarse a hora de decir, o problema é fulanito ou fulanita. O problema é esta persoa. Cando menos nas que temos desenvolto nos e nas investigacións que temos levado a cabo. Polo tanto, encauzanse tamén e hai unha certa resposta positiva por parte da administración educativa. Hei de decir, non tanto da administración educativa, que aí normalmente nos dá un pase torero para que sexa o instituto o que conteste, pero dos propios centros educativos. A verdade é que son bastante proactivos nese caso e, ademais, a min gustame moito porque sempre, Carmen, que falabas antes da prevención e isto, sempre nos mandan un relatorio de todas as actividades de prevención que fan e de todas as actividades de sensibilización tamén, que tamén é importante. Tamén temos coas universidades. A última foi coa Universidade de Santiago. Hai alguén aquí da Universidade de Santiago, docente da Universidade de Santiago? Bueno, pois non estou nada contenta. Bueno, nada, o último expediente no que tamén Arelas se personou, aínda que como xa se persoara a persoa afectada,
unimos as queixas, foi por unha, polo que a persoa entendía que era unha actitude belixerante, de certa belixerancia por parte dunha docente, creo recordar da Facultade de Dereito, non sei se era de Económica, se daba Dereito ou Economía, unha... Aí había dúas cuestións, non? A evidente belixerancia da persoa, na que nos facíamos un relato extremadamente escrupuloso de todo o que se nos dixo por parte da universidade, da propia profesora que o tiña volcado e dos propios correos do alumno que tamén nos enviou un relato verdadeiramente escrupuloso no que se veía clarísimamente unha discriminación, quero dicir, víase claramente, como será capaz de retorcer o dereito positivo para que parecera que o culpable era o alumno, non? Como será capaz de... E iso era un problema. Pero había outro problema administrativo que ten a Universidade de Santiago de Compostela. Eu lin, Enrique, verdad? O protocolo que ten que seguir o alumno ou alumna, a persoa que quere cambiar ou protexer ou que se manteña o doble nome, lin 4 veces o protocolo e o informe da Universidade de Santiago. E chegou un momento en que lle dixen a valedora: leo ti que eres abogada ou que eres xuíza, a ver se o entendes ben, porque chegou un momento en que me salían as listaxes, na listaxe coa que conta a docente da parte A, que é da asignatura, pero que é visible para non sei... Oiga, joder, con perdón, non pode ser que isto teña tal Cristo. E entonces dixemos, mire, por favor, formen a xente en como se ten que facer mellor este protocolo para que non haxa fugas e para que non haxa unha persoa que reiteradamente nos diga que me din que hai un problema porque persisten os dous nomes, que se ven os dous nomes. Díganme como, o sea, formen a todos os departamentos nos que tal. E segundo, o mellor non estaba de máis, non sei, simplificar isto, non? Olles, a lista de tal, mentras non está cambiado o nome, a modificación registral, a lista, hai unha lista para os documentos e outra para todo o demais, e punto. E se acabou. E o mellor podes poñerlle ali un botonciño de color amarelo para que saiban que, nada máis, o sea, isto hai que simplificalo, que Jesús, de mi vida, que aquelo non hai quen o entenda. E entonces todos os informes, nada, dixéronnos que non, que había formación suficiente e que o protocolo era sinxelo. Así. Así que irá á memoria do Parlamento. Houbo moitas queixas polas dificultades rexistrais que se solventaron, non sei se se solventaron, Miguel, pero deixaron de chegar a raíz da aprobación da lei. As anteriores había, logo seguramente comentarás as dificultades que había, expresamente, ademais, nos tiveramos expresamente do Rexistro Civil da Coruña e do Rexistro Civil de Ribeira, dunha zona do Barbanza. Ribeira non, que non ten, pero tradicionalmente tiña moito problema en Coruña e algún concreto en Santiago. Sí, en Santiago e había algún outro no Barbanza tamén. Eu, como non sei os partidos xudiciais ben, igual dixen Ribeira e era Noia, non sei, pero era no Barbanza. Esos deixaron de chegar, entendo que ou se están encauzando ou tedes unha canle aberta para resolvelos ou para, desde a aprobación da lei. Pero, houve un antes e un despois, mesmo tivemos varias reunións, tivemos unha na propia institución ao respecto desta cuestión. Xa vos falei, hai queixas reiteradas no ámbito da seguridade cidadá, reiteradas, e no ámbito da Administración de Xustiza, o que decía, que son o tratamento da vítima. E eu que non poido por menos que darlle a razón a Carme cando decía que a legislación sobre violencia machista
bueno, foi unha legislación despois de moito tempo, e unha legislación que poñía que puxo moito acento tamén no acompañamento da vítima e na tal, e aínda hoxe hai moitos problemas, como ti ben sabes, aquí multiplícanse porque falta ese percorrido e ese traballo. Non hai protocolos, se os hai non se aplican, non hai protocolos, non hai un respecto ás persoas, non hai un respecto ás vítimas, normalmente se despacha con un... só te llamo maricón. Bueno, hai moi pouca conciencia aínda, non? E entonces aquí sí que nos, cando chegan, bueno, as que van ao defensor sempre van coa lembranza de que se fixo unha actuación de oficio no seu día e ademais coa aportación de Miguel para a formación dos corpos e forzas de seguridade e que se aplique aquí, non? Porque aquí estamos falando, bueno, pois de casos de policía local, cando é policía autonómica, policía local, cando é cuestións mesmo administrativas en concellos ou en este tipo de situacións. E non vos dou a lata máis, a última é a de publicidade, que tamén temos queixas por publicidade sexista e por publicidade que ás veces é directamente, bueno, non discriminatoria, é, bueno, insultante, vale? E entonces, aínda que normalmente esta publicidade é de discotecas, de locales de hostalería, tal, bueno, a última actuación que fixemos foi con un local que había nun concello, a verdade é que non podo buscalo, pero non me acordo, era un concello, creo lembrar, da provincia de Ourense, que anunciaba unha festa que, bueno, non tiña un pase aquelo, o sea, era unha vergonza. A verdade é que foi, o sea, ao tempo que mandamos a petición de informe, chamamos a concelleira de Igualdade, Carmen, efectivamente, de Igualdade, e retiraron absolutamente, incluso abriron un expediente, amenazou con unha multa ao local e todo, bueno, puxose todo en marcha. Nada máis, remato con dúas reflexións. Eu fun concelleira noutra vida de política social no Concello da Coruña. Eu fun concelleira entre o ano 99 e o 2003. E xa naquel momento decíamos que as entidades do ámbito da discapacidade, da diversidade funcional, teñan feito moito máis que as administracións, que as institucións, e que boa parte dos servizos, asistencia, legislación, que estaba xurdira do tecido social. Xa naquel momento decíamos que boa parte do discurso político e da axenda política do feminismo se tiña creado polo activismo do feminismo. Facía falla que non houbera que repetir o mesmo e que non tiveran que ser outra vez as entidades sociales as que faigan o camiño para que despois as administracións e as institucións, bueno, poñan en marcha tal, non? É dicir, bueno, non se pode sempre reiterar isto que está sendo unha realidade, que nos vémolos todos os días. E, finalmente, o que non está na axenda política, chámese odio, chámese feminismo, chámese delitos de non sei que, non existe. Non existe para os medios de comunicación, non existe para tal. Non sei se traedes hoxe a alguén dos medios de comunicación, Carmen, porque non vin todo. Ben, non ven, pois facía moita falla que viñeran. Moita falla que viñeran polo tratamento, non só pola linguaxe, polo tratamento e pola interiorización de que iso tamén é unha tarefa deles, non? Tamén é unha tarefa e unha obriga deles. E nada máis. Moitas grazas, Mar, tamén por esta panorámica da validuría, cousas tan interesantes que dixeches. Cedo ya a palabra ao compañeiro Miguel Vieito.
Que tal? Todo ben? É importante estar ben. Bueno, bo día. Por aquelo de ser xurista empezo polo rito, que é o agradecemento respectuoso e genuflexionado ao Consello da Cultura Galega polo convite e pola confianza. Tamén a Daniela, moitas cousas que eu podería dicir a Daniela, non as vou dicir, porque senón esgoto o tempo todo. Gracias tamén a Xoán Antón e gracias a Mar, porque para quen facemos abogacía, que na facemos en galego, Xoán Antón é un referente, e para quen temos con maior ou menor acerto algo de actividade nos dereitos civis do país, a veladuría é un apoio, foi un apoio cando ninguén o era, e sigue sendo un apoio hoxe. E en xeral, Mar, ten sido un apoio en moitísimos casos. Ademais, tivo hoxe a teima de darme mérito de cousas que non son miñas, co cal, bueno, pois nada, parece que son unha cousa extraordinaria cando non acerto. Bueno, vou a procurar falar pouco tempo, porque o que máis me interesa é o que me digades vos. Eu o que vou contar xa o sei, non vou descubrir nada, vos non aprendedes, eu tampouco. A premisa do que eu vos vou contar hoxe era onde estamos e cara onde imos. Vou intentar facer eso. E vou a tomar como excusa algo que facía a Valadoría no seu último informe, no 2023. A Valadoría colocaba un apartado que poñía algo así como decálogo para a promoción dos dereitos civis ou para os dereitos humanos no país, non? E eu fixe unha especie de decálogo da ineficiencia dos dereitos de odio, é dicir, 10 cousas que non funcionan con como abordamos as violencias. Cada unha delas irá, con maior ou menor acerto outra vez, adornada de algún caso práctico real que sucedeu aquí no país. Intento falar rápido, intento falar pouco. A miña primeira reflexión, o meu primeiro punto do decálogo é a cifra de infradenuncia. Como ben dicía a Carmen na súa exposición, entre o 85% e o 94% dos incidentes violentos nunca se poñen en coñecemento de ninguén. E iso quere dicir, non lle dixo a miña nai, non lle dixo ao meu pai, non o dixo na policía, nin na fiscalía, nin o abogado, nin lle digo un xuiz. É dicir, 8 ou 9 de cada 10 nunca se poñen en coñecemento de ninguén. E alguén podría pensar, bueno, isto por qué? Non hai datos en España que nos expliquen o porqué, pero hainos na Unión Europea. A enquisa do ano 2015, que se ha repetido despois, ser trans en la UE, dinos os motivos polos que non se denuncia. E son, entre outros, os seguintes. A percepción subxectiva de que non terían mudado absolutamente nada. Segundo, é algo que pasa continuamente, o que nos fala dun fenómeno de normalización da violencia. Terceiro, é para min un dos máis graves, sin quitarlle peso aos outros. Preocupábame que a persoa que lle iba a contar non me tomase en serio. Preocupa a victimización secundaria á hora de comunicar isto na policía, na fiscalía ou nun órgano da administración. Hai unha quebra de confianza entre a ciudadanía e as institucións. Xustificada ou non xustificada, habría que ver o caso concreto. Na miña experiencia, sí. E falo vos dun caso que tiven o encargo xurídico de acompañar nos últimos 3 anos, desde o ano 2023, aínda sigue vivo, unha persoa trans vítima de agresión sexual aquí no país. Antes do episodio, en virtude do cal eu a estaba acompañando, fora víctima de violencias sexuais 4 veces. Comigo acompañou a denuncia do trámite xudicial da 5ª vez. Non vai haber unha sexta. Se algo lle sucede a esa muller, nunca, e digo vos, xamais, baixo ninguna circunstancia, o vai a poñer en coñecemento de ninguén. E un dos ingredientes principais desta consecuencia traumática dela é a victimización secundaria a que foi sometida por parte da Policía Nacional, con cuestionamentos continuos de pero realmente le quieres hacer isto al pobre chaval? Na reconstrucción dos feitos intentando tirar abaixo a vontade da víctima e de súa nai. Era unha víctima, ademais, menor de idade. A segunda das reflexións, non existe, isto tamén o comentábamos con Carmen, non existe unha fonte axeitada, fiable e concreta sobre datos de violencia LGBTI-fóbica. Non existe. O organismo mellor situado desde o punto de vista administrativo para recoller violencias contra o colectivo é a Valadoría. E lanzo vos a pregunta, cantas violencias credes que atopou a Valadoría no seu último informe baseadas no colectivo LGBTIQ+. Vou a esperar que alguén diga algún número, por aquelo de ter un pouco de interacción. Dicide un número, ides a fallar. Calquera. Por favor. 10. Non. Foron 6. En todo o conxunto do país, durante todo un ano, algo que os colectivos sabemos que é prácticamente diario, recolleuse en 6 ocasións. E a Valadoría nin siquiera tramitou as 6, porque 2 polo menos foron derivadas ao Defensor do Pobo. No mesmo ano, o Observatorio de Alas a Coruña, e Alas a Coruña é unha asociación local, non é unha asociación autonómica, é unha asociación local, que ten casos fora da cidade de Coruña, certo, pero é local, apañou 48.
E o ano anterior apañara 68. É dicir, hai un desequilibrio extraordinario nas fontes de recollida de datos. E, insisto, as asociacións ou os colectivos ou os servizos sabemos de certo que é un sucedido diario. Por tanto, nin son 48, nin son 68, desde logo non son 6. Non sabemos canta violencia hai ao respecto desto. O Observatorio Autonómico nesta materia, que é quen por estatuto ten que recoller estes datos, creouse en outubro do 18, e ata o sol de hoxe non apañou ningún solo dato. Non temos informe dos casos que xestionou en 7 anos un órgano creado pola Administración Autonómica para facer algo. Non o fixo en 7 anos. Bueno, moitas reflexións ao respecto disto. A terceira reflexión, excesivo e exacerbado punitivismo e confianza no dereito penal. O dereito penal non resolve os delitos de odio. Ou só co dereito penal non imos a resolver os delitos de odio. Desde o punto de vista xurídico diríamos o dereito penal é a última ratio. O que quere dicir é que se hai algo antes non vamos a aplicar o dereito penal. Vamos a ir só cando non hai outra cousa. Eso que supón que o dereito penal ten uns estándares moi altos. A vítima exíxelle probar máis aló de toda dúbida que sufriu determinada cousa. E hai delitos que pola propia natureza do delito non dan para probar. Se me agreden sexualmente nun sitio no que non hai testemunhos e non teño probas físicas porque o único que quixen facer despois da agresión sexual foi ir á miña casa, ducharme e estar tranquila, non vai haber evidencia física. E o testemunho único exclusivo da vítima sin acompañarse de nada máis ten moi pouca vida nos xulgados. É dicir, a propia natureza do delito está colocando unha pedra no camiño das vítimas. Eu estou de acordo con Xoán Antón na cuestión, obviamente, do máximo valor da presunción de inocencia. Agora ben, non era mal creer algunha vez á vítima, digo eu, non sei, unha de cada 3. Respectando a presunción de inocencia, ter tampouco un pouco... Xogar o corpo pola vítima, va. Non quero dicir ben Xoán Antón, estou de acordo, que cando cheguemos ao acto do xuízo, moi ben, tumbemos abaixo a presunción de inocencia, pero no trámite policial, igual non sobraba que acompañaran un pouquiño desde o respeto e a empatía, caso que non sucede en moitas ocasións. E falo-vos, por exemplo, das moitas vítimas, por desgraza agora sí, de protocolos de acoso e violencia en centros escolares que teño acompañado, é que a historia común máis repetida nesas vítimas é cambio de centro e cambio de cidade. E a persoa agresora lei sigue. E falo-vos dun caso nunha zona do país que non vou dicir cal é, en virtude da cal os compañeiros creron que era moi boa idea poñer o número de teléfono de contacto da vítima nun portal de servicios sexuais en Indonesia. A rapaza despertou un día pola mañán con 750 mensaxes, fotografías e arquivos de audio de persoas que lle solicitaban servicios sexuais. Tiña 13 anos. O protocolo de acoso que se tramitou no centro seguiu a historia que siguen moitos protocolos de acoso que se tramitan nos centros. Esperamos un pouquiño que xa entroido, esperamos un pouco máis xa a Semana Santa, e se deixamos o tema amolecer xa estamos no verán. Chegou o verán, a vítima marchou con súa nai para outro sitio. O protocolo cerrou, non se sancionou a ninguén. Esa é a protección ou esa é a confianza nas institucións que lle damos á rapazada que está crecendo nos nosos centros escolares en moitas ocasións. A cuarta reflexión. O desenvolvemento legislativo é deficiente e xoga con determinado tipo de xerarquías normativas internas dos operadores xurídicos que son perversas. E explícome. Existe unha lei de estatuto da víctima? Existe, desde o ano 2015. E permítenos aos abogados e abogadas pedir, por exemplo, que non se fagan preguntas persoais ás víctimas de violencia sexual, que non teña que prestar testemunho en máis dunha ocasión se non é estritamente necesario, cal é a miña experiencia como abogado pedindo cousas que aparecen na lei. Pois no último dos casos, e é un caso que empezou onde empezou e agora está no Tribunal Superior de Xustiza da Galiza, que nin durante a fase de investigación do delito, nin na fase de enxuizamento, nin siquiera se me contestou. Pediuse acompañamento e avaliación pola Oficina de Atención á Víctima, non se fixo, e nin siquiera se contestou. E as poucas medidas de protección á víctima que se instauraron foron o día da comparecencia en xuicio, 10 minutos antes, porque o funcionario era moi boa fe. E se colocou, para que me entendades, colocouse o biombo 10 minutos antes de empezar o xuizo. O fin de semana anterior ni siquiera sabíamos se iba a colocar o biombo ou non. Eso é o que funciona a lei do Estatuto da Víctima en determinados casos. Non? A quinta reflexión, ineficiencia total e absoluta, ao meu ver, na asignación de recursos. Dicía o Carmen e dicía ben, e tamén outras reflexións durante este mes. A Administración, durante un determinado momento, de maneira consciente, deu un paso atrás. Hai cousas que xa non fago, que as fajan as asociacións. Asociacións que, en termos xerais, aquí no país, non teñen asesoramento psicolóxico estable
ou as máis delas non o teñen, e non teñen asesoramento xurídico estable, ou as máis delas non o teñen. Co cal, o que fan é o que poden co que teñen. E moitas veces, dependendo das axudas públicas, que son discrecionais, que nin siquiera van por convocatoria. Co cal, o político de turno ou a política de turno este ano decide que non hai cartos para ti e, por tanto, non prestas asesoramento. E as vítimas quedan onde quedan, porque non hai administración pública que recolla logo iso. Falovos, por exemplo, dun caso desta semana, dúas cidadás dunha nacionalidade que non vou a dicir, nunha zona do país que tampouco vou a dicir, que por ter a mala sorte de vivir e estar empadroadas neste caso nun concello que non ten Servizo Municipal de Asesoramento, non ten CIM, nin ten acordo con ningún CIM, non teñen servizo de ningún tipo. E iso tenme pasado a min, e agora si dou nomes, porque ademais é público notorio, no concello no que eu resido, Outeiro do Rei, provincia de Lugo, non hai CIM, non hai convenio de colaboración con ningún CIM. E eu xa tiven clientes que tiveron a mala sorte de ser víctimas de violencia de xénero, ás que lle digo, ostras, pois creo que no teu caso podía ser moi bo ter un acompañamento de saúde mental, proba a ir ao CIM de Lugo, a ver que che dicen. A resposta ao CIM de Lugo, non te atendo porque non hai convenio co teu concello. Co cal, os CIM están moi ben, ali onde os hai. E onde non os hai, bueno, ou a lei de onde os hai e teñen as datas, os postos cubertos. Constame que hai concellos, non vou dar nombres, que a plaza de asesoramento xurídico non está coberta e non está designada asesora xurídica. Co cal, bueno, as víctimas dicimos o que lle dicimos e moitas veces intentamos convencelas de que hai que denunciar lanzándoas ao limbo que non se conoce. Sexta reflexión, intento ir un pouco máis rápido. Non vou dicir que sexa culpa súa, sobre isto habería moito que debullar. Os colectivos no país, os colectivos sociais, acaban en ocasións nunha sorte de competición entre eles. Compiten por recursos escasos e compiten por captar persoas usuarias, porque se teño unhas cifras na miña memoria vou acceder a máis fondos. Simplemente, simple como sona. De tal maneira que non temos aquí na Galiza, como hai noutras comunidades, un lobby realmente LGTBI potente. As asociacións máis fortes na Galiza son Alas, Nós Mesmas e Arelas, e cada unha vai polo seu rejo. E dedica só que se dedica, e moitas veces non mira para o rejo do lado. E hai loitas comuns que se poderían estar dando e non se dan. A sétima reflexión, a vía xurisdiccional, e ligo isto ca ineficiencia do dereito penal, a vía xurisdiccional non é óptima para unha vítima. E non o é, e dígovos, porque o tempo medio dunha primeira instancia nun trámite contencioso, eu teño casos de 5 ou 6 anos. É dicir, acabas no tribunal 5 ou 6 anos despois de que se producise o feito. Que víctima aguanta iso? Hai moitas víctimas aos que lle ofreces asesoramento, lle dis cal é a vía, incluso lle ofreces asesoramento gratuito para lavarllo, e dicenche que non. Porque quen quere estar 6 anos de aquí a lá? Ou igual che dicen que si, e cando ven o 5º ano, e lle dices, mira, temos fecha do juicio, oi, pois xa non me interesa. Ou eu teño, bueno, digo porque saliu en prensa. Se lembrades, hai uns anos, tiraron unha rapaza da muralla de Lugo abaixo. Un intento de homicidio por fundamento LGTBI-fóbico, a rapaza era unha rapaza trans. Eu fui un abogado, o seu abogado. Esa rapaza marchou do país. Digo porque está publicado en prensa. Marchou do país. Entre outras porque a investigación xudicial demorou ciento e la madre. E durante ese trámite, como tiña unha situación administrativa regular, non tiña traballo, non tiña ingresos, non tiña soporte de traballo social de ningún tipo, a oficina de atención á vítima non lle dou servicio, marchou do país. E a que país marchou? A Colombia. Que se Brasil é o primeiro país en todo o universo en asasinatos de persoas LGTBI pola súa condición de LGTBI, Colombia é o segundo. Decidiu marchar ali que quedar aquí. Suficientemente elocuente das cousas. Oitava reflexión, botas en falta desde os colectivos, polo menos, ou desde a miña práctica, moito compromiso por parte de quen filtra e detecta violencias. E falo de persoas no ámbito educativo e no ámbito sanitario que ven as violencias pasar por diante e non dicen nada. E iso sucede bastante. Falovos tamén dunha experiencia concreta, un servizo hospitalario, non vou dicir que nin en que área. Contáctame para unha formación sobre violencia no ámbito infantil. A premisa, tivemos varios casos e ningún dos meus médicos dicía, o xefe ou xefa de servicio, ningún dos meus médicos dixo nada. Moi ben, facemos a formación. Miguel, encantados, Dios mío, ahora sí, chámame dali a 10 días. Miguel, que sepas que non cambiou nada, volvemos a ter 3 casos e aquí nadie dixo nada. Administración Pública Sanitaria, Sergas, que teñen obriga por estatuto, por moitas normas que eu queira mencionar, obriga de poñer isto en consideración. Novena e penúltima, unha falta patolóxica de formación nos operadores e operadoras xurídicas. Falaba Mar do Rexistro Civil, o persoal do Rexistro Civil ten formación específica na Galiza desde hai 2 anos, o máximo de plazas que hai cada ano son 50, levanse formando 100 persoas,
pero o sector público autonómico galego ten 117.233 profesionais. Solo imos a tardar 2.000 anos en formalos a todos. Únicamente, non? Se seguimos esta línea de formación con este número de prazas. E a última, falta total e absoluta de vontade política na aplicación das normas que xa temos. Eu nego e discrepo que nos faga falta unha norma. O que fai falta, Dios mío, é a gana de cumplila. Porque a Lei Galega LGTBI nunca foi modificada, nunca foi desenvolta correctamente desde o punto de vista regulamentar, non se vai tocar de lonxe ningún pau, como se digo vulgarmente. Critico tamén a lei trans. A lei trans faise acompañar de estrategias estatais. É dicir, todos os fondos para a promoción laboral, por exemplo, vai estar nas estrategias estatais. Esas estrategias estatais teñen que estar redactadas no ano 23. Non están en vigor. Eu formo parte do grupo de traballo dunha delas. A estrategia estaba acabada en maio do ano 2023. E a última noticia que se tivo é que se mandou ás comunidades autónomas para que avalíen unha das dúas estrategias, non as dúas, en marzo do 25. E, en paralelo, o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero saca un manual de boas prácticas nos que exclúe explícitamente o colectivo LGTBI. Co cal, as políticas contra a loita de violencias dunha parte do colectivo LGTBI non ten fondos por un lado nem nos ten do outro. Fai falta unha lei, non, que xa temos 3. O que fai falta é ter gana de cumplida. Tiña moitas máis reflexións, vou parar aquí porque xa dixo, eu isto xa o sei e quero que me preguntedes algo ou a algunha das compañeras da mesa. Moitas grazas polo vosso tempo. Moitas grazas a ti, compañeiro. Abrimos un turno de intervencións. Bueno, se calhar comemos un bocado de tempo café, porque estamos aí a pique de tempo, pero creo que é superinteresante este debate, entón, avante. A mí preocupame bastante o eido educativo. Bueno, durante 45 anos exercín, entón, e ademais son historiadora tamén, por cal aquelo de que non sabes, que se repite, pois sempre estamos no mesmo. Preocúpame porque as situacións que eu viví na escola, primeiro co alumnado e posteriormente comigo mesma, penso que non se terminan de resolver. É dicir, a min é verdade que o optimismo é interesante, non? Sobre todo para o estómago, pero está claro que o que hai é o que hai. Cando vivín aquel episodio terrorífico da violación de 1989-90, prácticamente non se resolveu como agora. Bueno, daquela estábamos no 89-90. É normal, non? Pensar, bueno, daquela 3 tolas de profesoras que denuncian ali, bueno, unhas tolas. Bueno, en aquel momento era bastante, pero co paso dos anos ti vas vendo que esa premura que ti crees que ten que haber con este tipo de situacións que non remata de arrancar. Eu penso que no eido educativo, o ano pasado estive non sei como se chama agora o que era antes, as prácticas de profesorado. Chamaronme para facer ese traballo e quedei espantada do que estaba vendo, do futuro profesorado que estaba ali facendo aquelas enquisas e aquelas cousas que lle mandaban facer. Eu quedaba espantada, en xeral. Había puntualmente cousas moi interesantes. Entón, a mí, o ámbito educativo, insisto, preocúpame cada vez máis, porque é onde vexo que está o xérmolo de todo, non? Prácticamente, tanto pola banda do alumnado como pola banda do profesorado, que está a pasar así, bueno, deixa, que lle vas facer. Rematei fai 2 anos, bueno, botaronme, porque aos 70 marchei, non me quedou outra, que eu quedaba, pero botaronme. Ben, pois, fai 4 anos ou 5, tiven que acudir incluso á inspección, porque unha compañeira profesora díxome que como era lesbiana estaba mal follada. Compañeira nova, estou falando dunha compañeira de que a mellor tiña, non sei, 40 anos, non sei se os tiña. Vale, entón, insisto, que eu non quero, eu sigo para diante, porque senón non estaba aquí.
e pretendo seguir traballando, pero a min dame que ese aspecto do mundo educativo pareceme moi preocupante, tanto na escola, na secundaria, no bacharelato, como na propia universidade. O movimento que ten que haber universitario, eu non o vexo. Ten que estar provocado por nós, o sea, en parte, por o profesorado, por a institución, por todo. Vale, gracias. Parecemos se agrupamos as cuestións, sí, e logo podemos facer unha ronda, porque vin que había por aquí tamén. Como? Fala, fala. Bueno, pois moitas grazas. Xa vos pido disculpas de antemán porque teño o corpo revolto de escoitarvos, que o tema de confrontar como ás veces ver tan directamente, ¿no?, a ineficiencia, os lugares onde non chegamos, me produce moito malestar, especialmente neste caso. Teño así como algunhas dúbidas. Tomei como varias notas durante as vosas intervencións, entón quería inicialmente preguntaros se neste caso, no, que vimos da presentación de Carme, no que carecemos dunha gramática e dunha semántica para referirnos á violencia, a pregunta é, este concepto é operativo, nos está servindo para comprender, para dar conta do que está sucedendo na rúa? En este sentido, vos pregunto tamén polos indicadores de polarización. Están funcionando os indicadores de polarización como filtro para detectar estes casos? Na intervención de Xoán Antón Pérez Lema, como comprendín que posiblemente teña que ver cunha mala comprensión miña, non? Que non estabas de acordo con que se puidera nomear un discurso de odio, neste caso non sei se era discurso ou delito, dirixido a unha persoa independentemente de que sexa ou non sexa ese colectivo protegido, non? En este sentido, eu me pregunto, o que sucede nos centros escolares, por exemplo, coa xente pequena, nos casos altísimos, non se sabe o que queiran ser. A cousa non é do que és, va do que pareces, non? E moitos temos a experiencia de ter sido nomeados como maricones moito antes de saber o que seríamos despois, non? Polo tanto, esta cuestión creo que apunta a unha experiencia que tamén é radical. Temos como un montón de casos de agresións nas rúas por parecer trans de xente que non ten ese passing, ese enmascaramento. E máis nun contexto onde os discursos que tamén sinalaba Mar Barcón se acentúan, esta brecha que parecía que sinalabas ao inicio entre certos sectores do movimento feminista e o movimento LGBTI. Eu aquí sí que me posiciono como claramente o movimento LGBTI é un movimento feminista, non compro esta distinción entre feministas clásicas e as outras que serían feministas contemporáneas, feministas modernas, non sei cal é a diferencia. E penso que aquí no Estado español houbo manifestacións para retirarlle dereitos á xente. Esas manifestacións foron encabezadas pola dereita, pola Igrexa Católica, mas tamén, neste caso, por certos sectores do movimento feminista. E non é casual. Entón, creo que aquí sí que non vou identificar agresores con agredidas. Creo que non se pode fortalecer unha alianza con que non te recoñece como un suxeto lexítimo. Entón, creo que non é tan sinxelo aquí, neste caso en concreto, non? Entón, xa por último, como se mide entón a violencia? Falábamos tamén de percepción. A percepción chega ata onde chega. É moi curioso, por exemplo, nas enquisas sobre o bullying LGBTI nos centros, vemos que un porcentaxe altísimo viu agresións, pero menos porcentaxe as viviu en primeira persoa. Isto nos di que algo falla aquí tamén nas nosas propias ferramentas para detectar a violencia. Entón, como podemos medir dende unha perspectiva é posible obxectivar a violencia? Non sei. Sei que fixen como un repaso moi amplo, contestádeme o que vos apeteza e disfrutei moito a mesa. Moitas grazas.
Bueno, pois con esta pregunta tan completa eu penso que que dá para responder. Si que non imos moi ben de tempo, entón pediría, pois, se facemos, se queredes, intervendes as tres. O sea, quero empezar Mara e vimos cara aquí despois. Vale, pois... Si, é o optimismo po estómago, pa piel, pa todo, si. En educación, eu comparto esa preocupación. Compartoa e profundizo, e vou 20 máis. Porque non temos... Porque eu son analóxica aínda. E enfréntome a un mundo no que a violencia, non falamos moito diso, de como a violencia, os estereotipos, os discursos, as posicións, viaxan a través dunha ferramenta que a min me é completamente imposible de comprender. Por eso, enlazo como se mide a violencia no mundo de X, no mundo de TikTok, no mundo de... Non o sei, pero temos que atopar instrumentos. Porque do que estou convencida é que se non facemos ben a foto da que falaba Carmen, se non somos capaces de facer ben o diagnóstico, pois sucede que temos 6 queixas, claro, que nós non somos tontas, claro, xa sabemos que non hai 6 casos en un ano no país. Pero temos que atopar bueno, pois unha... A min dame a impresión de que hai ferramentas para medilo e de que, se nos poñemos a elo, somos capaces de medilo ben. De que primeiro haberá que poñer os nomes adecuados e chegar a un consenso nas institucións, nas administracións e nos axentes, sobre todo nos axentes xurídicos tamén, para saber que estamos medindo, porque o primeiro é que ás veces non sabemos o que medimos. E entonces, bueno, pois aí ven unha certa... Esa xa non é unha disparidade, é a ausencia de datos fiables. E cando non tes datos fiables, non podes poñer en marcha ningún tipo de actuación. Polo tanto, eu creo que non sei o profesorado agora. O alumnado, a xente estáse enfrentando a un mundo moito máis difícil, moito máis complexo do que vivimos nós. E temos que axudar, na medida do posible, non porque eles non sexan capaces ou elas non sexan capaces, sino porque é unha sociedade infinitamente máis complexa, e porque necesitan todo tipo de ferramentas das que sexan capaces. Agora, cal é a principal eiva que eu atopo? E volvo a ti. Que non hai a ver se o digo ben, non hai un... Isto non está suficientemente na axenda política coas alianzas que se precisan para desenvolvelo. A min pareceme o principal. De todo, de todo. De todo, o principal que me parece, pero mira, incluso podería quitar incluso aos partidos políticos... Mar, ti crees que no Reino Unido se pode volver a dar esa alianza despois do discurso de Joan Rowling e da sentencia do Tribunal Supremo do Reino Unido? É que, claro, é que... Pero a mí me parece imprescindible, Xosé Antón. Quero decir, o mellor hai que desandar, ou o mellor hai que, non sei, o mellor hai que desandar. Pero, quero decir, pero no Reino Unido eu creo que eso crea un problema... Probablemente a lei escocesa, bueno, pois podría ter os seus problemas ou as súas, pero Rowling, a parte responsable, é a segunda vez, non? Unha vez xa fixo todo o posible para que non saíse o referéndum de Escocia, e esta vez apela a unha cuestión que ademais en Escocia crea un doble problema, que unha vai contra a autonomía legislativa, que no Reino Unido isto é moi importante, non? E esta sentenza claramente, a ver, me podedes decir, bueno, pero non vais máis alá.
bueno, pero é unha maneira de definir dunha maneira permanente o concepto de muller. E realmente eu creo que Valeira de contido, eu non sou un especialista como sodes vos, pero Valeira de contido calquera cuestión de identidade de xénero, insisto nas cuestións concretas de a que idade, de que maneira, como, cando e onde, eu non vou entrar. Digo que non se pode entender esa sentenza do Tribunal Supremo do Reino Unido co problemático que é nese tribunal cuestionar algo que ven do Parlamento escocés que non sexa fiscal ou financeiro, que aí sí que teñen instrumentos, plantexar eso e ao mesmo tempo eu conecto esa sentenza coa campaña de Rowling, non? Que é unha campaña que ademais non nace por casualidade, ademais curiosamente surdiu na época do Covid surdiron moitas destas, é dicir, eu creo que cando a xente estuvo posibilidade e creo que o mellor nos podemos atopar mañán porque en calquera caso, e eu insisto, a parte das características ou das cuestións sempre vinculado co tema de prisións e todo eso que é sempre dá, que gaña, digamos, o feminismo clásico, non? Ou as persoas vinculadas a esa definición, que dereitos gañan da perda de dereitos de outros colectivos, e que non se ve, non se albisca. Na cuestión de que decías ti, eu non decía que non se pudera dar, eu o que decía era que precisamente o relevante é identificar a minoría, non si pertences ou non pertences. E si que tens razón que o mellor no ámbito educativo e canto máis pequeno se poda esa circunstancia. Pero eu decía, normalmente o discurso non se equivoca, pódese trabucar a persona contaminada polo discurso. O operador o rapaciño ou quen matou a Samuel. É dicir, pódese nese sentido, pero, sin embargo, o discurso non se equivoca nas persoas. O discurso é, realmente o discurso que fai é despersonalizar determinados colectivos. Digo eso porque falábamos. Logo, en canto á cuestión do perímetro das violencias, probablemente ten razón Miguel, o mellor o que habería que protocolizar cando hai que botar man da xustiza penal, cando hai que botar man doutro tipo de administración de xustiza e cando temos que exixir nos servizos públicos, educativos, sanitarios, etc., unha reacción neste sentido, onde aí sí que podes tolerar procedementos contenciosos, non? Ou procedementos anti-mobbing que poden durar bastante tempo. Evidentemente, iso non pode descargar sobre unha cuestión de víctima. E outra cuestión que me parece fundamental é que este tipo de... realmente os recursos están a nivel Estado ou a nivel Galicia. Hai que crear institucións, federacións de asociacións e funcionar desa maneira. Que eu creo que unha asociación local é moi complicado levar adiante este tipo de cousas. Sí que é verdad que naceron a carón dos centros de información da muller e tal, pero eu creo que neste momento necesitas o conxunto do tecido asociativo necesita plataformas bastante fortes, estables, non digo únicas, pero e creo que o recurso eu creo que hai que plantexalo máis ben a nivel nacional. Bueno, esas as notas que tiña para... O único que quero facer é unha reflexión útil e práctica. É dicir, eu son abogado de parte, eu son abogado de trinchera, abogado de víctima. E a mí hai cuestións terminolóxicas que ata certo punto no que eu fago e no que quero facer non me importan. E, ollo, tampouco lle importan os tribunais. O Tribunal Constitucional ten dito varias veces que para ele a identidade de xénero e a identidade sexual é exactamente o mesmo. É que é un debate terminolóxico que corresponde aos colectivos que xurídicamente non ten recorrido. Co cal, hai cosas que xurídicamente a nós non nos importan. A mí o que importa é a miña víctima está protegida ou non está. Porque se non está, a min non me importa tanto o tipo que se vai a enxuiciar despois, senón as medidas de apoio á víctima anteriores. Fago un pequeno paralelismo, salven as distancias, coa discapacidade. A España levaselle criticando moitísimos anos, décadas, de que o sistema de discapacidade dependa dos índices, do 33 ou do 65, de tal maneira que se non tes un 33, lo siento, non hai nada para ti. E a Unión Europea leva décadas dicindo España, usted non pode hacer isto, apoia a quien lo necesite. Eu fago a mesma reflexión. Víctimas
sexa do tipo penal que sexa, coas súas particularidades en función do tipo, protexa máis usted, sea do que sea, e vayamos a enxuizar despois o que vayamos a enxuizar. Ferramentas legislativas hai, e hai demais, e hai de sobra, porque para o ámbito que non é penal temos non só a lei trans. Un ano antes da lei trans a que se chamou a lei Cerolo, a lei integral de igualdade de trato e non discriminación, que para a miña maneira de análise xurídica é mellor que a lei trans, e protexe as víctimas moi ben, e fío con educación. Contovos un caso. Unha persoa docente nun centro escolar galego que se dedica a usar o death name dunha persoa de maneira constante. Tú non eres unha niña, tú eres un niño e te llamas non sei que. A escola, o ámbito grupal inmediato, os compañeros e compañeras, fanllo saber ao docente. Eso non é certo porque non sei que. O docente sigue. Fálase co centro. Xa sabemos que fai mal, pero non podemos facer nada. Cando a lei trans e a lei de igualdade de trato están en vigor e as dúas permiten castigar esa conducta. A dirección do centro. Non podemos facer nada. Moi ben, collemos o caso desde a abogacía de parte, facemos un escrito, collemos a lei trans, collemos a lei de igualdade de trato e non discriminación, cuantificamos as conductas e chega unha sanción que, según estaba a conduta da propia lei, sendo consecuente co régimen xurídico, 250.000 ou 300.000 euros. A reacción de a quen lle contamos, bueno, hombre, pero non vas a hacer eso. Como va a pagar el docente esta animalada? Bueno, ese caso acabou como acaban moitos casos. Ofrecemos ya a víctima e a súa familia levar a cosa gratis e dixeron que non. É dicir, mecanismos hai. O que falta é alguén que crea nos mecanismos ou que estea disposto a levar os mecanismos á finalidade que o mecanismo pretende. O que quero dicir é que a protección no discurso político e tamén no xurídico, a formal, é moi sinxela e a todo o mundo lle gusta. E vas a ter a xente de todo o espectro político dicindo que, por suposto, estou a prol dos dereitos civis e do colectivo LGTBI. Cando eso se ten que traducir a unha realidade, Galiza estuvo disposta a aprobar a lei no ano 14, o PP non a derogou, e aí a ten, pero cando lle dis, modifique usted, non. E todos temos hemeroteca. O Partido Popular no ano 2019 dicía que esta lei que había que modificala. Consta vos que durante 6 anos houbera algún mínimo intento de modificación da norma? Non o houbo. E non o vai haber. Porque neste momento do debate político non se permite, eu estou con Mar, non hai ventana política para isto. É dicir, a igualdade formal ou os dereitos recoñecidos formalmente está moi ben e nadie vai discrepar no discurso público porque queda feo. Ora, a hora de xogar o corpo non hai prácticamente ninguén que queira xogar o corpo por unha víctima. E iso para min é sumamente grave cando ese non quere xogar o corpo está na policía, está na fiscalía, está na xudicatura. E con unha lei máis severa con quen non ten esa sensibilidade non se vai a solucionar nada. Solucionase tendo formación xurídica en dereitos civis que non hai, en dereitos humanos que non hai na Facultade de Dereito. E non hai, e te digo, non a vai haber. Bon, moitas grazas. A verdade é que penso que esta mesa podería estenderse unha hora máis, e incluso máis, porque... Por poder, poderíamos. Comímonos parte do descanso, pero, bueno, creo que ainda nos dan 10 minutos, O non? noso amigo Pepe é agotador, a mí... Sí, vémonos de volta a un EDE. Non o quería dicir, bueno. Xa lle dixen eu a Sergio.
Rosa pecha as fiestas porque temos que competir coa espiritualidade, que agora é un pouco ruidosa. Bo día de novo. Despois desta mesa que nos deixou así unha fonda impresión, ¿no? Damos conta da magnitude do problema que nos enfrontamos. Como decía na presentación, vamos a ter como un intervalo de reflexión máis teórica sobre a historia ou o fío conductor da violencia nos últimos séculos, non? Que esa é a proposta que nos trae Carlos Callón, que é difícil de presentar. Eu, que creo coñecer o seu currículum, a parte del como magnífica persoa que é, diría que sempre que escribe algo é un bestseller. Claro, escribir, claro, ni as novelas negras consiguen vender tanto, dado que ele utiliza ese título, como os libros de Carlos Callón sobre lingua, non? Que é un dos seus, que é un gran coñecedor como presidente de honra da Mesa por a Opción Lingüística e, en este caso, bueno, pues temos aquí o último libro, que é curioso porque, falando de violencias, foi un libro que sufriu violencia antes de sair. Bueno, o seu autor, non sei se os libros poden sufrir violencia. Curioso que antes de ser publicado, cando Carlos está na promoción do libro nas redes sociais, de repente a xente siente agredida polo título. O sea, vidas e historias na idade media, pero a ver, a quen se lle ocurre? O sea, tú que sabes, aquí vienes. E, bueno, realmente, moitas daquelas intervencións, todo o que se decía, era unha mostra, máis alá, decíamos pola maña que é difícil ter que sen violencia verbal, bueno, física, todo, pero é unha mostra dese rexeitamento ao coñecemento. É dicir, a non querer saber, instalarse en un espacio que además te justifica a túa injustiza epistémica, además te gusta e me gusta, non quero saber nada e non me lo vas contar, ti non vas a decir. Eu creo que a mí me impresionou moito ese momento, como síntoma de non quero que investigas en isto. É dicir, por que vienes tú a contarnos e, en todo caso, non es que non quiera leerte, es que non quero que publiques. Entón, por eso nos parecía, tan importante que nos fales deste, ti que o coñeces moi ben, porque quero recordar aquí algúns dos teus títulos, como son Amigos e Sodomitas, que foi un texto que, además, tive a honra de presentar, que sí, que foi ben, é dicir, e como coñeces moi ben esa parte da Idade Media que xa temos comentado que a Foucault se le esqueceu. Como se esqueceron tantas cousas? A mitad da poboación que son as mulleres, pero, total, aí es nada. Pero, moitísimas gracias, Carlos, porque participes ahora da Comisión Técnica de Identidades e Disidencias Sexuais. Sabes que é un espacio que queríamos contar contigo porque realmente consigues non somente o activismo, que eres moito con esa enerxía que tes, sino que o propio coñecemento é ese activismo. E iso é algo fundamental para calquera loita, pero para esta en concreto fundamental. O sea que, adiante. Agradecido. Ben, moi bo día aínda, que aínda non comemos. Para que as cousas se leven a cabo, é preciso que alguén as imagine, en especial alguén que decida turrar por elas, por facelas. Hoxe estamos aquí porque nos convocou unha comisión do Consello da Cultura Galega, é verdade, mais quen concibiu e fai posible esa comisión, quen detectou como eixo sobre o que conversar as violencias, foi a profesora Carme Adán. Unha muller que leva moitos anos pondo a súa intelixencia ao servizo de construir un mundo máis vivível e respirável. Obrigado, Carme, por todo, tamén por estas xornadas. É verdade, é cousa importante dicir por que se fan. As violencias físicas e simbólicas retornan con forza nos tempos que habitamos. Dá medo abrir os xornais. Dá medo abrir os ollos. Neste contexto, non me extrañou cando souben que nun instituto decidiran conmemorar o Día da Paz como un día sen móviles no centro. Como se a única forma de convocar a paz fose non saber. No entanto, enganábanse. Para enfrontarmos as violencias, para aspirarmos a algo mellor que estes padecementos e ameazas, compre abrir os ollos e abrir a boca. Eu hoxe vou falar dun momento fundacional
dun odio singular, que alcanzou un protagonismo social destacado desde a súa configuración hai menos dun milenio, que se mantén hoxe como un eixo en moitas políticas abrasivas, como as promovidas, non só, mas con singular incidencia e desvergoña, desde o goberno dos Estados Unidos. Unha das noticias máis recentes, entre tanto horror, é que decidiron celebrar o mes de orgullo retirando o nome de Harvey Milk dun buque do exército. Disque, cito literalmente, para restabelecer a cultura guerreira. Que conste que retirar o nome de Milk dun barco de guerra non é o peor que poden facer. E tal vez resulte, no fondo, unha homenaxe. Pois tamén ten algo de cínico situaren no seu momento, nese lugar, un pacifista a quen mataron dunha forma terrível, violenta. Mas vayamos un pouco á orixe desta adulteración e falsificación da historia LGBT. Vayamos a un niño de víboras inaugural dos seus odios. E no lado do océano en que nos encontramos, hai 8 séculos, nas cortes dos reis de Castela, os primeiros reis casteláns que tamén o foron do reino galego, Fernando III e Afonso o Sabio, e nas súas cortes, cando se retoman as condenas civís á morte por prácticas homosexuais, das que había só 2 grandes precedentes históricos. A lei de Justiniano, o emperador de Oriente, que no século VI castigara coa castración, e seguindo no século seguinte a monarquía hispánica visigótica, que condenará coa mesma pena, a diferenza dos outros reinos xermánicos, que non saberán de disposicións semellantes. Avanzando un degrau a respeito desa regulamentación, o proxecto legislativo que foi o Foro Real, pertencente ao comezo do goberno de Afonso o Sabio, no século XIII, é o primeiro código civil rexio de todo o continente europeu que condena a morte por cometer actos entre varóns. Faino justificándose na natureza, que un home cobdicia a outro por pecar con el contra a natura. Pode resultar sorprendente constatarmos toda esta diacronía, coa forza que chegaría a ter o pecado delito, até darnos a sensación de que a súa orixe era natural ou intemporal, como se fose algo intrínsecamente humano, mas este é, históricamente, o seu auténtico pretérito. Esta norma de Castela foi traducida en Portugal xa nos anos 70 e 80 do século XIII, conseguindo unha grande influencia no reino. Di así: algunha vez cobisa home outro por pecar con ele contra a natura. Mandamos que cuaisquer que sexan que fasan tal pecado, que logo que for sabido, ambos sexan castrados dante todos. E depois, ao terceiro día, que sexan culgados das pernas até que morran. Este tipo de normas tan punitivas van pasar a proliferar entre os séculos XI e XIII en toda Castela, nos seus foros e cartas de poboación. É unha dinámica diferente a destes preceptos en Castela, coa Asunción en Portugal, e a ausencia dunha regulamentación específica en Galiza, que sentenciará coa pena de morte só cando teña que adoptar o dereito castelán, e non en canto continúe co foro xusgo. Talvez estas dinámicas diferentes se deban aos procesos de repoboación en que se encontran eses outros reinos. A represión da sodomía estaría, así pois, vinculada coa intención social de controlar a reprodución da poboación por parte dos grupos comunitarios que están a formarse e afianzarse cara ao sur da península, e que para iso crean normas e símbolos que determinan quen pode ser incluído e quen debe ser excluído. Sexa como for, estamos nun momento en que se produce un endurecemento simbólico das penas, pois pasarase da castración á queima, e significando con máis contundencia o alcance do poder do rei. Dicimos endurecemento simbólico, este de pasar da castración á queima, pois a morte na fogueira era xeralmente por asfixia, salvo nos días de vento, en que sí era cruamente polo efecto da cremación, e sobre iso chegáronnos algúns testemunhos que mesmo doe ler.
por exemplo, na Praza do Comercio de Lisboa, non? Que era onde se queimaba a xente, cando viña o vento, a xente relata os gritos de horror das persoas porque demoraban máis no padecemento. A castración supuña sempre un lento tormento, o que habería que acrecentar a vexación de que a violencia se cometese en praza pública. O relevante da carga negativa da queima estaría, porén, tanto na consideración popular de que o sofrimento nas chamas sería superior, como na súa comprensión como prólogo do lume do inferno. Imposibilitaríase a salvación divina, xa que se malograba a resurrección dunha carne feita sinsas. Percibíase, pois, como unha penitencia para a eternidade. Outros foros ibéricos anteriores, como o de Soria en 1256, unían cruelmente todas as posibles condenas ao apresaren os culpados, castrárennos, arrestrárennos polas rúas e, como colofón, despois de todo isto, queimárenos. Porque nos agravia de decir, cosa que é moi sin guisa de cuidar, é máis de lo decir, porque mal pecado, algún home, vencido del diablo, cobdice a outro por pecar contra a natura con él. Aquellos que lo ficieren, luego que fueren presos, sean castrados con sejeramientre, e dende outro día sean rastrados e despois quemados. Visto no contexto, o foro real, na verdade diminúe a severidade que si se achaba nesas cartas de poboamento. Este Código Rexio foi sustituído polas 7 partidas, que se redixiron e reelaboraron entre 1265 e 1275, tamén no reinado do Sabio. Nelas consagranse os trazos penais da represión deste pecado, marcando unhas liñas que sofrerán poucas variacións, moi poucas, nos séculos seguintes. Consolídase así a condena á morte, neste caso sen concretar cal, e a posibilidade, isto é importante, de que calquera poida denunciar. Mesmo os incapacitados noutras ordes de delitos carecen aquí de restriccións para acusar. Ademais, afortálanse as xustificacións a través das concepcións teolóxicas por volta da natureza, o impedimento á reprodución, e a través do relato bíblico da destrución de Sodoma, que se erixe en categoría política cando se coloca implícitamente o rei como salvador para proseguir estas prácticas. A idea é destruirse Sodoma porque había alguén que fixo isto e, por tanto, o rei debe garantir que ninguén o faga para evitar un castigo divino. Así é todo, en comparación con leis posteriores, nomeadamente a partir dos reis católicos, na lei afonsina aínda se achan algunhas pingas de benevolencia. En primeiro lugar, porque, excepto para a bestialidade, tamén nesa norma, só cita os homes. Só uns séculos máis tarde se lles aplicaría tamén ás mulleres. Ademais, inclúe excepcións para quen fose sodomizado á forza, ou tal cousa declarase, con certeza. Así como para os menores. Son eximentes para a pena capital que se perderán no futuro, até o punto de que vai haber rapaces na idade moderna que van denunciar que os violaron e, como resposta á súa delación, van recibir un castigo severo. Podían non querelo, mais fixérono. As reducións de penas puideron dar lugar a situacións de sacrificio romántico, das que, por exemplo, nos ficaron testemunhos na Veneza do século XV. Un dos membros do par capturado aseveraba que el era quen tomara a iniciativa e submeter ao outro, para que así o seu namorado ou o seu compañeiro tivese a opción de saír ileso. Os seus testemunhos de sacrificio amoroso chegan até nós no medio dos fríos e severos rexistros dos tribunais. Mas voltemos de vez á Idade Media, décadas antes de que as piras da Inquisición se espallasen por Europa. As novas prohibicións sexuais de que falabamos, que se anuncian neste novo momento histórico, son radicalmente inimaxináveis na antigüidade. Entre os interditos sexuais existentes nas sociedades greco-romanas non había ningún que dixese respeito ao sexo do parceiro ou da parceira, senón a distincións de poder ou outras prohibicións tradicionais. Podemos acharnos con tabús que hoxe nos poden resultar peculiares na súa énfase,
como os de practicar sexo durante o día ou con luz, ou que a muller estivese completamente nua. Con certeza, na sociedade romana considerábanse os desexos e as prácticas físico-afectivas intermasculinas como máis unha posibilidade dun amplo leque. A chave das súas normas sexuais en absoluto menos rigorosas, senón que pivotaban sobre outros eixos, era outra. Cito unhas liñas magníficas para describir que saíron das mans a unha concubina, a un liberto, a un home servil. Hai que ler a Pascal Quiñar. As civilizacións establecen regras que, como sabemos, incumpren xeración após xeración. En boa parte, hai xeración após xeración, porque tamén no dominio da heterosexualidade os muros que ergue o puritanismo son asaltados e derruídos polas pulsións. No caso da pasaxe da antigüidade á era dos castelos, unha diferenza substancial do xurdimento do pecado de sodomía é que tamén se negativizará a posición activa nunha relación homosexual masculina. Eu, de feito, este libro, claro, aí desemboca tamén a miña tese de doutoramento e outras investigacións, mas tamén pasei un tempo dixerindo, non? Para un dos capítulos, por exemplo, titúlase "Por que o chaman homofobia cando queren dicir pasivofobia?", non? En fin, mas este proceso non vai dun día para outro, nin se vai generalizar da mesma maneira. De feito, como pudemos ver con vagar neste libro Vidas e Historias LGBT da Idade Media, nas escolas trovadorescas galego-portuguesas permanece con máis intensidade a negativización da pasividade que de relacións homosexuais en xeral. Non hai cantigas que ás veces se din nos libros de texto ou manuais, son sátiras contra a homosexualidade. Que sátira é? Se un home dicindo que ele é un activo e que vai facer o que quere, e moitas veces digo de forma moi clara cun pasivo, hai sátira contra a homosexualidade, non hai ningunha. Haina nos ollos de quen o ve. Ollo, tamén outras cantigas que nas que se critica un mal amante. Non? E hai unha cantiga simpática nese sentido, na cal durante un tempo adulteraron un dos versos para dar a sensación de que non era un amante masculino, senón unha amante feminina. Entón era unha sátira contra un mal amante. Cando varios filólogos dixeron, mire, hai que ser serios, que nos cancioneiros pon guardado, non pon guardada, por tanto é entre dous homes. Aí, o que era unha sátira contra un mal amante, din que pasa a ser unha sátira contra a homosexualidade. Pois non, continúa a ser unha sátira contra un amante pesado, un amante inexperto, e un amante que segundo o testemunho dos versos, pois non fai o que lle piden. Mas iso non é unha sátira contra a homosexualidade, nin contra a sodomía, que tampouco aparece neses versos. No período que vai do comezo da era cristiá ao final do medievo, as sociedades europeas variaron devagar as súas actitudes a respeito de varios grupos minoritarios. Antes, de feito, comentouse os delitos de odio, como a conceptualización de delitos de odio tiña orixe xurídica europea. Temos que lembrar que a propia existencia destes delitos de odio e a súa extensión polo mundo ten orixe tamén europea, non? Que en moitos lugares do mundo non existía tal visión da negativización de escolla de obxecto ou mesmo de identidade, até que chegaron o imperialismo europeu e dixo, aí está algo que non se debe admitir, non? En palabras do grande historiador John Boswell, sen o cal eu non faría nada do que fixen, estes grupos que formaban partes indiferenciáveis da grande corrente social, pasaron a constituir grupos marxinais segregados, desprezados e, ás veces, severamente oprimidos. É notável, porén, que cada un destes grupos teña trazos diferenciadores importantes e que non sexan obxectivamente homologáveis, por máis que sexan sometidos aos procesos da intolerancia. Entre os elementos que distancian os seus tipos de persecución está a posibilidade de constituíren ou non comunidades cohesionadas. É evidente que non son equiparáveis nese sentido as tradicións familiares religiosas que os grupos segregados polos gostos ou identidades sexuais. Que o motivo da existencia dese grupo sexa primario e observável ou secundario e ocultável, non? A estrutura do armario da que nos fala tamén
Yves Kosofsky-Sedgwick. Tampouco é aí o mesmo ser cigano, por exemplo, que xudía. De calquera xeito, estes trazos diferenciadores poden converterse despois nunha amálgama común, pois verbigratia, un xudeu ou unha musulmá poden ser perseguidos cunha acusación que non teña a ver cos seus credos, senón polas súas supostas prácticas sexuais sodomitas. Son paradigmáticas destas perseguicións as casas de bruxas, que terán o seu maior esplendor de crueldade aínda no século XVII, e a loita virulenta contra a herexía. A Igrexa xustificou as torturas e execucións dos membros destes grupos. Porén, fronte ao tópico tan arraigado no noso imaginario, temos que facer notar que os patíbulos non tiveron ese protagonismo até o fin da Idade Media e xa na Renascença. Deixándomos aberto un amplo abano, debemos datar o momento fundamental da xénese do prexuízo homófobo entre o século XI e o XIII, coa consolidación entre o XIV e o XV. Unhas décadas antes dábanse os posicionamentos que se centraban en criticar a homosexualidade, porén, aínda non gozaban do predicamento que ben cedo gañarían. Aí temos o caso do libro de Gomorra, escrito por Pedro Damián a mediados do século XI, onde clama pola pena de morte contra eses pecadores e advirte con alusións directas a prácticas sexuais que dentro da mesma Igrexa se encontran con abundancia. A súa crítica foi tan directa que foi mal aceptada pola xerarquía cristiá. A única pena que considerou aplicar outro Papa León, neste caso o Papa León IX, foi degradar da xerarquía os máis contumaces na práctica, en concreto, da penetración anal. Degradalos. Un castigo ben leve en comparación co que se aplicaba a outros pecados. A obra de Pedro Damián acabaría considerándose obscena e sendo prohibida pola propia Igrexa. No século XI, co proceso reurbanizador e o conseguinte nasemento da burguesía, o ambiente que se respiraba non era propicio, aínda, para que estas emerxentes e fóbicas ideas se estendesen de vez. Como sintetiza con toda clareza o eminente teólogo Xosé Chaorrego, que viviu case toda a súa vida moi pertiño de onde estamos, aínda nos chega a súa enerxía. Nesta altura, a Igrexa enfrontáronse dúas actitudes opostas. En canto un pequeno, minoritario e barullento número de ascetas satanizaba a homosexualidade como delito comparável ao asasinato, as autoridades eclesiásticas resistiron esa batida vociferante e non aplicaron as penas solicitadas polos exaltados. Non existe un consenso pleno no campo historiográfico sobre por que se deu esa mudanza entre a tolerancia ou indiferenciación na sodomía, por exemplo, aínda maioritaria nos séculos XI e XII, e a intolerancia, segregación, perseguición do século XIII para adiante, que chega mesmo até a proposta de exterminio sistematizado que, en algúns casos, como das relacións homosexuais, prodúcese por vez primeira na historia, sen ningún precedente previo. Ningún. As hipóteses son diversas, mas hai algo que semelle resultar axial para explicar esta mudanza das mentalidades é o xurdimento das monarquías centralizadas. Estes sistemas burocráticos de goberno son unha fase inicial do que máis tarde coñeceremos como Estado moderno e traen consigo un ríxido estabelecemento das xerarquías sociais. As xerarquías sexuais servíanse no mesmo prato. Téndese a uniformizalo todo, procurando unir as cousas por sistemas, a teoloxía, o saber secular, o dereito, etc. É neste contexto que nace a Inquisición, coa funcionalidade de eliminar a quen diverxa. O patriarcado e as novas condicións de control sexual posteriores ao século XIII alixerzaron a proliferación discursiva homófoba da Contrarreforma e a configuración do regime de sexualidade que hoxe nos pode parecer eterno, natural e inmutável, cando a historia nos amosa como e cando foi construído. Por vez primeira, desde a caída do Imperio Romano,
as institucións gobernamentais dirixiron de forma deliberada a violencia contra grupos sociais pola súa forma de vida ou a súa religión, xustificando só niso os seus ataques. Robert Ian Moore estudou como decisiva a pasaxe das ordalías, xa sabedes, estes xuízos de Deus, non? Pois colocabas alguén, atabas nos dedos e afundábalo nun río durante varios minutos. Pois sacabas esa persoa. Se estaba esa persoa viva, é que era inocente, se morrera é que era culpable, non? Que, pois, todas esas cousas, non? Aquí, por exemplo, aconteceu ao bispo Ataulfo, é un episodio tamén do libro, que foi acusado de sodomía, colocarno diante dun touro embravecido, non? Contan como pinchaban no touro, e en principio o touro tiña que dar contra o bispo de Compostela e acabar con el, mas aconteceu o milagre, non? E o touro colocouse diante do bispo, o bispo colleulle os chifres, os cornos, e un dos chifres está no Museo da Catedral, resulta que non, que en realidad ten outra historia, mas, en fin, o que é destas cousas é bonito, non? Como se... En fin, bonito, entendeme esa parte da lenda. Mas, en fin, que Robert Ian Moore estudou como decisiva a pasaxe das ordalías, nas cales a comunidade tería os seus propios ditames consensuados de xustiza, da pasaxe destes xuízos de Deus á creación por parte do Estado dos crimes sen vítimas. Ou sexa, aqueles que se deben perseguir mesmo que ninguén os denuncie. Todo este proceso el denomina-o como a sociedade represora. Tamén no século XIII se produce un evento histórico fundamental que supón o máis notorio punto de inflexión, o Cuarto Concilio que se realiza de 1215 a 1216, estas datas son un momento bisagra, un momento estelar no sentido de Stefan Zweig, de mudanza da humanidade, en fin, este concilio na Basílica Romana de San Xoán de Latrán, polo que tamén se chama Cuarto Concilio Lateranense. Só que nun momento estelar para ben, iso é o mau. Entre outras cousas, nese concilio institucionalízase a obriga de que todas as freguesas e todos os fregueses se han de confesar de xeito regular. Iso non está no Evanxeo. Xesús Cristo, que di moitas cousas sobre os ricos e como os ricos non toda a barbarie que supoñen os ricos para a sociedade, todo isto dio na súa linguaxe, mas dio, non di en ningún momento, e as persoas deben confesarse diante dun sacerdote, nada diso. Mas, en fin, en ese momento, cando se di que se han de confesar de xeito regular, como mínimo unha vez ao ano, o que supón un paso importante, decisivo no control social por parte da Igrexa e tamén un esforzo para sistematizar as taxonomías dos pecados. Ese é o aspecto de maior relevo para a civilización, pois a través da confesión chegará tamén a obriga de lle dar palabras e sentido a actos que antes non tiñan maior incidencia. Os padres debían guiar os pecadores nunha purificación total. Por iso, obrigábanos a enfrontarse ao interrogatorio, a renderse á confesión. Unha vez o penitente iniciaba o recoñecemento das súas faltas, era preciso avivar nel a chama da vergoña, empurralo a afondarse en tregua, a escudriñar na escuridade máis recóndita da súa alma. Comezan a proliferar os manuais de confesión. Os manuais de confesión que preguntaban, non eran as preguntas que tiñan que formular. Imaginade o momento de expansión de todas esas preguntas. É cando de repente moita xente di, entón iso é pecado. Entón aquí hai algo ruín. É a primeira vez. É esa forma de capilaridade, non, de introducción na sociedade. Coidade de nada esconder, exclama o sacerdote. O interrogatorio sobre o pecado fai nascer o pecado, que abrolle a ansiedade en xestos, accións ou pensamentos que non se tiñan por culposos. A nova intimidade regulamentase con detalle, parroquia a parroquia, rostro a rostro. Alén diso, tamén se aproban neste decisivo conclave disposicións sobre o celibato clerical, que tampouco son atemporais, normas antisemíticas, as xudías e os xudeus deberían levar roupas especiais e non poderían acceder a cargos públicos,
e islamófoba. A promoción dunha nova cruzada que aínda ten dolorosos ecos nos nosos días de xenocidio televisado. Porén, e debemos insistir de novo, porque compre tombar de vez unha idea tan asentada, mais tan pouco alisersada nos feitos comprobáveis, aínda que o baseamento sexa medieval, todas as perseguicións que estamos a ver terán os seus puntos álxidos nos séculos seguintes, especialmente no XVII, co período máis cruento das casas de bruxas e das paranoias heréticas. Fronte ao tópico tan arraigado de que se trata de fenómenos esencialmente medievais, non? E a canción esta, Your point of view is medieval, debería mudalo, non? Porque é injusto. Ou, en fin, ou ás veces na recreación medievalizante, tanto en libros como en series de televisión, non? En Xogo de Tronos, non? Que é curioso como aparece mesmo o pecado de sodomía en Xogo de Tronos, e diz, mas que sodomía, se non hai Biblia, se non hai Sodoma, se non hai... Mas, claro, esta idea de para darlle máis forza medieval ao asunto, non? E, non tanto, os estudos históricos demostran que a súa principal virulencia foi na Idade Moderna, pois na legislación medieval había unha fenda de tempo importante entre o momento da promulgación e o da execución. Cando o profesor portugués Luís Miguel Duarte analizou as penas de morte a finais do século XIV, observou que case todas as condenas capitais, mesmo polos crimes máis graves, eran mudadas por degredos, expulsións ou multas, con escasas excepcións, como a lembrada queima dun mouro acusado de se ditar con outro, en Amarante. Este historiador portugués deixa unha advertencia importante, hai colocala en letra negra e maiúscula. Non se pode estudar o castigo sen se estudar tamén o perdón. O que na verdade se produce no medievo non son as execucións tantas veces literaturizadas, coa leña seca debaixo dos pés e demais, senón que se dan os nutrientes discursivos para converter todos estes grupos marxinados nun único grupo imaginario a perseguir, nun único inimigo. E o fin do seu exterminio acabará mesmo por ser un eixo estruturante da sociedade. Pensemos, por exemplo, no reinado que antes citamos de Afonso Sabio. Moitos dos seus trovadores e xograres tensan o arco para disparar as súas frechas poéticas máis intensas para acusar o líder do reino galego, Esteban Fernández de Castro, de sodomita. Acúsano de que quere un casamento de home. Hai máis cantigas contra este líder do reino galego nos cancioneiros, acusando de querer un casamento de home, que cantigas sobre adulterio. Que todas as cantigas de adulterio sumadas non dan tantas como o ciclo que lle dedican a este home. Dá para pensar. No entanto, non se lle aplicou en absoluto ningunha das penalidades que introducían os libros legais. Ademais, temos que ter sempre presente que o ollar popular podía ser máis descrido que o levado polo poder. Pensemos, por exemplo, na existencia do refraneiro castelán durante os tempos máis agresivos da Idade Moderna, de proverbios como putos, gran cautela, que bien oléis la quema. Putos, gran cautela, gran cautela. O refraneiro chama a cautela, tede coidadiño que senón vamos matar. Así mesmo, nun libro anónimo do século XVI que recolle ditos e pequenas historias de Portugal desa época, relátase a seguinte conversa. Habendo un ano falta de agua e facéndose por iso moitas procesións, queimaron un home no Rocío de Lisboa por culpado no pecado nefando. E o secretario dixo a Francisco de Morais que por aquilo non chovía. Ele respondeulle: Señor, non deixa de chover por estes pecados. Porque se este home é tal, queimanos, e outro ladrón enfórcano, polos pecados que só Deus pode castigar, e non o rei, por estes é que nos castiga. Non deixa de chover por estes pecados. Aínda que a imposición do cristianismo é de seu a chegada dunha religión que na súa práctica é intransigente, fanática, violenta, aconsellamos, e non o fixestes, a leitura do fascinante estudo de Catherine Nixey, A chegada das trevas. Aínda que os debates doutrinais podían con certeza elevar o ton en moitas ocasións, dentro da Igrexa podían observarse os matices sen que iso levase ao asasinato
de quen se vía como disidente. Pódenos vir á cabeza algúns homicidios precoces que negarían esta afirmación, como de Prisciliano, o galaico que foi xustizado no ano 385 e que tal vez sexa ele enterrado no edificio que está aquí en fronte de onde nos encontramos. Mais o certo é que Prisciliano foi o primeiro cristián occidental en ser executado como herexe. O primeiro. E non se daría outro caso semellante até case 650 anos máis tarde, cando o rei Robert II da Francia ordenou queimar en Orleáns varios coingos catedralicios, unha sentenza que causou horror nos seus contemporáneos, mas cuxa práctica se acabou por estender máis adiante por outras partes de Europa. En calquera caso, reparade ben, ambos os exemplos citados, o de Prisciliano, de Robert II e os coingos catedralicios, quen levou a cabo a sentenza foi o poder civil, non o relixioso. A única herexía que a posa de Prisciliano chegou a ter unha forte implantación no territorio foi dos albixenses, que a finais do século XII crearon toda unha serie de propostas alternativas á do papado. Tal vez o que aconteceu, na verdade, foi que produto da tentativa de sistematización dos saberes se produciu unha cristalización das ideas que levou ao choque e á confrontación. Aínda que se sinalase con teimosía o herexe como portador de innovacións e ruptura, naquel tempo era a propia Igrexa de Roma a que servía en realidade como principal foco de novidades e sistematizaba esas novidades. Pensemos niso, era a Igrexa a que se movía e que facía que os que ficaban coas concepcións oficiais anteriores ou válidas anteriores pasasen a ser disidentes. Suxerente idea. A respecto de outras crenzas, é tamén na etapa medieval cando se configura o antisemitismo. Di o profesor Carlos Barros que a Galiza medieval foi unha excepción, dá para pensar, polo menos é un estímulo para o pensamento, e cando se colocan tamén os piares fundamentais da islamofobia, asuntos ambos que continúan a protagonizar a política planetaria nos séculos XX e XXI. Inocencio III enunciou en abril de 1198 unha metáfora que explica moi ben o sentido e funcionamento da sociedade represora e que recolle todas as liñas até aquí enunciadas. Este Papa dixo que os inimigos da cristiandade se multiplican como pequenos raposos con diferentes colas, mais atados polo rabo porque proceden da mesma fonte de vaidade. Unha imaxe que tomou da Biblia e que amosa a perfeición unha noción de alianza ou conspiración entre os diferentes grupos reprimidos. Se todos estes raposos de diferentes rostros, herexía, xudaísmo, islam, sodomía, lepra, etc., están unidos polo mesmo rabo, como bramaba Inocencio III, cal sería ese rabo que os une? A resposta que máis se reitera na documentación medieval como denominador común é a sexualidade diverxente. Así, os herexes, que moitas veces tiñan opinións máis ou menos discrepantes en cuestións sexuais a respecto dos acordos do papado, un bo exemplo é a rama priscilianista, onde os principais elementos criticados están vinculados co sexo ou teñen connotacións co mesmo. Lembro tamén Buñuel no seu magnífico filme en que Prisciliano é un dos protagonistas, a Vía Láctea, que tamén se non o vistes, pois eu aconsello moito velo. En fin, que tamén neste caso tamén é o sexo ou é o elemento principal ou ten connotacións. Os herexes tamén recibirían acusacións sistemáticas de practicaren orxías ou de se deixaren gadoupar pola sodomía. A sodomía, que se estende, que une todas as disidencias. Nun interesante artigo de síntese, Francisco Tomás y Valiente realiza un esquema onde se poden ver que os graos da gravidade pecaminosa se marcan segundo afectasen a orde establecida. Non é a única gradación que se podería facer para a época, mas sérvenos de orientación. Nun primeiro momento, a homosexualidade, pómola entre aspas e para nos entendermos, mas é verdade que aí non sabemos moitas veces que camufla, non sería un dos principais brancos de interdicción. Estarían por diante a fornicación, o estupro, o adulterio, o incesto e o sacrilexo. Un sacrilexo do cal tamén a propósito Afonso Sabio
ben sabe, que cunha man con puño mandaba compor as cantis de Santa María e con outra man compuxo unha que se considera a cantiga máis sacrílega de toda a Europa medieval. Axiña fará a súa aparición o pecado contra a natura, que inclúe calquera acto sexual do cal non se pode derivar a procreación, onde se abranxían desde a masturbación, o seme desperdiciado, ata a penetración anal, homo ou heterosexual, pasando pola bestialidade. Considérase que o sodomita recusa colaborar coa obra divina ao transgredir as regras de procreación e rachar a orde universal. Relese para iso o episodio bíblico que fala da destrucción de varias cidades, entre as cales destacaría Sodoma, cando en realidade é unha releitura, porque o que nos fala a Biblia é dun pecado, dunha falta de hospitalidade, que non querían acoller os anxos unha vez que pecharan as portas da cidade. E pásase por alto que tampouco en ningún momento nos evanxeos se fai ninguna referencia ao asunto. Repitamos, Cristo en ningún momento nos evanxeos, nin nos canónicos, nin nos apócrifos, en ningún momento di, e 2 homes non poderán deitarse, e 2 mulleres non poderán... Non di nada disso. E unha muller non poderá abortar. Non di nada. Nada. Nin en vida, nin nos feitos dos apóstolos o que foi resucitado. Se tan importante era, podía figurar. Mas o que é interesante históricamente é en que momento se relén determinados episodios para... E, como sabedes, céntrase en partes do Antigo Testamento, nos cales, efectivamente, sí que se fala de que un home non pode deitarse cun home, unha muller, mas, efectivamente, nesa parte do Antigo Testamento, tamén di que unha persoa non pode levar roupa con varios tecidos, aquí está todo o mundo pecando gravemente, dice que unha muller non pode menstruar, que un home non pode exacular, dice que se ofenden a túa irmá, que non me lembro se tes que queimar un touro ou se tiñas que matar a alguén. En fin, o interesante é que moitas destas cousas non se lles fai caso a outras, sí, o que debemos observar co ollo do historiador, da historiadora é cando, por que se atende a iso. De feito, este pecado que chegará a ser tan central nin tan sequera existe nos 1000 primeiros anos de historia do cristianismo. Nas 7 partidas de Afonso o Sabio, que antes indicamos, prodúcese unha viraxe moi importante, fundamental, a respeito da sodomía. O acto penável, o pecado delito, politízase e sacralízase a un tempo. Faise orbitar ao seu redor a imaxe do monarca e a responsabilidade do seu goberno terrenal. En fin, que o rei é soberano porque ten a obriga de salvar o seu pobo e, polo tanto, sería tamén culpado se este se condenar. Estes vimbios son cruciais para a emerxencia das monarquías centralizadas, autoritarias. Vémolo ben cando a começos da Idade Moderna nos encontramos co rei Fernando o Católico asinando da súa propia man, cédulas para situacións que poderían parecer alleas ao alto goberno. Por exemplo, que se investigase se era verdade que un crego tratara sen éxito de cometer o pecado nefando cun sancristán. O xurista Francisco Tomás y Valiente eleva unha pregunta que nos permite velo todo máis claro. Non tiña cousas máis importantes e xerais das que se ocupara o rei? Pois, con certeza, nos ollos do seu tempo, non. Porque a sodomía xa está consolidada como un dos maiores perigos que debe combater a monarquía. Non chegaba, por iso, con dar indicacións de que se cumprise o dereito en xeral. Había tamén que perseguilo en cada caso concreto, para demostrar o poder e o bo goberno do soberano. É esa mesma lógica a que rexe as partidas cando presenta os actos sodomíticos como ofensas a Deus que terán implicacións para todo lugar onde se realizaren de acordo co poderoso exemplo bíblico da cidade que foi totalmente destruída. Ademais, é preciso atender a isto, indícase que é un pecado que calquera pode cometer. Non persoas ou grupos proclives a facéreno, senón que son accións que podería desenvolver calquera home. O perigo para os reinos está ao axexo en calquera recanto. É tentador. Compre deter o contaxio. Toda a configuración da sociedade represora e o papel que xogan o sexo e a sodomía como elemento axial do sexo pensado como gozo puro son nítidos exemplos de delirios aceptados socialmente, que están formulados nunha estrutura paranoica.
Entre os elementos da paranoia que se poden citar, sigo o psicanalista lacaniano Darian Lieder, está a obsesión por designar con nomes específicos os perseguidos, como daba o exemplo a aparición do termo sodomía no século XI, que hai un perigo, erro do mundo, que se pode delimitar como algo externo, mas eses elementos alleos están nunha situación en que a libido está omnipresente, que xa vimos que era un elemento considerado unitivo. É bo de ver que moitos elementos destes non son só medievais, nin só se refiren á homosexualidade, senón que tamén teñen algo de estrutural ao ser humano. As convulsións da intolerancia ecoan desde a releitura do episodio de Sodoma ata a extensión do odio no mundo que ten como principal símbolo a boca fedorenta de Donald Trump. Obrigado. Bueno, magnífica charla. Temos uns minutiños para algunha pregunta, reflexión, comentario, despois deste placer intelectual que acabamos de ter. A ver, historiadores e historiadoras na sala. Fala con Carlos, porque é unha eminencia de todo isto. Eu son medievalista con Cortázar. Pero bueno. Agarda un segundiño que ven por aí o micro. O micro, sí, para... Pois eso, que complicado falar contigo. Pero é unha... Destas cousas porque, bueno, porque eres un investigador nato. Eu dediqueime un pouco máis ás mulleres, non? E por outra banda, pero de feito en outros aspectos sí que hai, teño recollido moitas. O movimento LGBT, ademais, bueno, supoño que está máis oculto, non, nas mulleres que nos homes ao longo de toda esa etapa, porque os peores para todo eso sempre son os homes. As mulleres, non sei, nos arenes supoño que farían o que lle daba gana, habería que investigalo, pero os homes son os que estáis máis. Non sei se ti non leí o libro, pero si te o leerei. Aínda. Por iso teste que poñer agora coa parte feminina, non? Porque debe de ser... Home, sí que hai cousas nas cantigas e tal, pero non tan claras, polo menos, como estás expoñendo ti. Pero, bueno, é un traballo maravilloso e moitas grazas por enseñalo. Obrigado. Sí, un pouco, a parte das mulleres, é un pouco como aquela escena da vida de Brian. Lembrades, cando meten a Brian na prisión e o garda cúspelle. Entón queixase o que estaba ali atado e dille, cuspiu mo garda. E dixeme, que envexa, no, que envexa non, dille, favoritismos. Non de, como... Claro, porque efectivamente é a dobre negación. Nese sentido, sí que a literatura galego-portuguesa medieval sí que nos ofrece testemunhos valiosísimos, non só nunha dimensión de coñecemento do reino galego ou da Península Ibérica, senón mesmo nunha dimensión europea, non? Pensar que tamén perto de onde estamos, pois que no un siglo de Cantigas falan dunha parella de mulleres chamada Sancha Pérez e María Leve, que son o único caso dunha parella coñecido até o momento, que tamén estas cousas, ollo, que podense producir novas investigacións, nova xente que nos diga, ollo, estaba isto aquí e non, pois no Friúl ou non, e que non estaba analizado. O único caso até o momento que coñecemos dunha parella de mulleres das que sabemos os nomes e non por unha agresión, senón por un xograr que se ri delas con elas. Ollo, que hai misoxinia neses versos, mas claro, hai unha misoxinia de camaradaxe, no sentido de que non di sodes unhas sodomitas, hai que queimarvos, non? Que iso non aparece nas cantigas. Entón, elas, unha cantiga de amiga amatoria, que aí realmente a lesbofobia estivo na contemporaneidade, cando xente que vía esa cantiga desa forma, pois ardíalle nas mans e nos ollos e decidían adulterala sen dicir o que vían, porque, ollo, todas estas cousas son textos dos cales moitas veces sabemos moi pouco. É así, e temos que reconstruir co pouco que temos, pois o que hai. Mas claro, cando, por exemplo, hai outra cantiga que nos fala dunha xograresa, María Mateu,
na cal di María Mateu, que é tan desexosa de cono como eu. Non hai... non hai... Pois hai profesorado que chegou a debater se sería heterosexual ou bisexual María Mateu. Cando en realidade, primeiro, mire, de María Mateu non sabemos nada máis que a cantiga. É como se poñen a dicir que a cantiga de Mendiño, a de cercaron máis ondas que grandes son, pois en realidade non estaba na baixa mar, se en realidade había barqueiros ou non nos había, é algo que a ninguén diríanlle, mire, teño un pouco de seriedade estas cousas, non? E, no entanto, aquí o apriorismo homófobo e transfobo leva a este tipo de cousas. Mas nese sentido, tamén os nosos testemunhos do reino galego teñen moito para nos achegarnos. O que si é, efectivamente, curioso, hai que reparar como, cando se aplican posteriormente os castigos para as mulleres, prexudicándose e beneficiándose desa invisibilidade, vai ser baseándose en legislacións inicialmente pensadas para homes. Mesmo, por exemplo, a primeira norma que hai que fala de como castigar a unha muller, que é tamén en Orleáns, vai dicindo que tamén lle deben arrincar primeiro un membro, despois outro membro, cando está baseada en unha norma para homes, porque di como primeiro lle deben cortar os testículos, despois o pene. Entón, como a unha muller tamén se debe... Perdoe, non sei. Bueno, hai un pouco que queridamente citado, igual Silvia Federici analiza dentro outro punto de vista, non? O control das mulleres responde a outros intereses diferentes. Entón, primeiro se crea, como vas a creas, como acaba de explicar Carlos, vamos a crear unha categoría que sea punitiva, pero as mulleres, que basta, non? Hasta que sí que é moi interesante acabar con elas, polo poder que teñan respecto ás facultades de medicina, pola competencia, hai outros factores que terías que analizar exactamente. Aquí se está dando un poder entre o crego e o poder civil, es decir, está facéndose un cambio, por eso esa visión da deturpada da Idade Media, es decir, bueno, e ti estudiaches os conventos, a capacidade que teñan elas de liberdade, o control das mulleres vai a ser claro a partir, bueno, século XVI, século XVII, e cada vez máis, non? E despois, todos os nosos compis xa de, digamos, de psiquiatría, de psicología, de filosofía, van a contribuir claramente. É clave, exacto, porque é tal a desconsideración, pensade que encontrámonos tamén con relatos sobre episodios lésbicos na literatura catalá de Valencia, como en Tirant lo Blanc. En Tirant lo Blanc aparece, mas é como o amante faise pasar por unha muller e está tocando e aí, mentre se toca, non pasa nada. Mentre sexa unha muller, podes aí, podemos disfrutar da sesta sen problema. Ollo, en canto descubra que é un home, entón é cando hai o problema. Mas se non é como, aquí estamos as dúas. Non, ou na Celestina, non, que tamén está explícito, ou mesmo hai na literatura en castelano no século XVI tamén algún episodio que de feito é sorprendente de ver como pasa sen problema algo que seguramente nunhas décadas máis tarde sería queimado, mas tamén é esa idea, mulleres, non ten... Sí, bueno, que un pouco a veces cando miras cara a Grecia a sexualidade é unha estructura de poder. Sí, eu penso no poema lésbico que ten Rosalía de Castro nos Cantares Gallegos, efectivamente, que é un poema tan sorprendentemente explícito que chega a estar dun home para outro home, non, e no entanto é que a moita xente de feito o poema sobre Santa Margarida, se non o lestes lédeo, de ti vivo namorada. É unha muller, entón, mas claro, até o século XXI, ou xa non sei, a final do século XX xa se advertiu, que a tese de Francisco Rodríguez, mas aínda hai moita xente que lle diz, como pode estar algo tan explícito? Mas claro, efectivamente, non podía imaginarse, non pode ser. Sí. Queren ver, punto. Eu si recordo ter recollido as cousas por exemplo, da violación en Ourense, que ademais denuncia, é unha violación que denuncia a un arzobispado porque foi dun párroco. Entón, cousas máis dese tipo, sí, pero textos, cando fixemos aquel libro de Xerais maravilloso que está descatalogado, que era o recoller cantidad de textos que recollimos de
de todas as idades, a min tocoume medieval, pero había, buscabas e xa atopabas. E outro traballo que comenzou e deixou de facerse, que era coas obreiras, pero ese xa era contemporánea, porque era do século finais do XVIII, XIX. En Ferrol, aí atopabas, vamos, trilita. O que pasa que hai que poñerse, claro, pero sí que hai. Pero nas cantigas eu penso que é onde pode haber máis xugosidade dese tema. Sospeito que hai máis. Nas cantigas, pero despois tamén hai, por exemplo, o Afonso o Sabio, ao mesmo tempo que fai esta normativa contraria, ao mesmo tempo el fai nos versos o que considera, sen problema, e ao mesmo tempo tamén hai libros de astroloxía que se deben na súa corte, e onde di, por exemplo, se un home quer namorar a outro home, o que ten que facer. Non é... Ollo, mas... Que, claro, que ás veces hai que mirar todos os ángulos, que ás veces tamén o problema pode ser a recristianización do pasado, entendendo que había un único ángulo, un único discurso. Que aí hai unha variante, bueno, non sei, que opinades, se temos que ir pechando, porque hai que comer, que é a construción da familia moderna. É dicir, mentras a estrutura familiar e os bens e servicios que se legaban iba por un lado totalmente diferenciada da sexualidade, non hai problema. O problema é cando queres construir estados onde a familia se convirta en un espacio moi político e moi vencellado á sexualidade. Entón, aí a regulación tiene que ser máxima. Senón, eso, que a mí me parece que é un aspecto tan importante e que, bueno, pues que moitas sociólogas ou filósofas tamén teñen estudado, ese papel central de que vai implicar a familia e o control das mulleres na familia. Temos que ser nais. Non podemos andar con esas cousas tan homes. A partir dun momento tamén ese perfil se marca moitísimo máis. Da perfecta casada, bueno... perfecta casada. Daniela, querías... Eu quería, como sempre, darte os parabéns. Disfruto moito escoitándote, faz un traballo super importante e interesante. Nada, como reflexión, así como historiador tamén para traer hoxe a xornada, na liña do que nos atinxe aquí hoxe, gustame reflexionar sobre o importante que é, dentro presente, desnaturalizar a violencia contra o colectivo, que é algo que tú fixeches moi ben na túa palestra, non? Corremos, penso, en moitas ocasións o risco de simplemente explicar o colectivo en base á violencia que sofre, non? Ás veces, algúns discursos incluso nos chegan a transmitir que esa violencia é unha cuestión estrutural que sempre estivo, non? Que sempre nos acompañou. Pero estes traballos de procurar as fontes, de comprender para alén do que nos dixeron os discursos, se callar máis repetidos ou máis coñecidos, ao final o que nos amosa é que a violencia é un construto, non? É un construto que vai, que ven, que non nos define, non? Que temos capacidade de axencia, aínda que estemos en marcos violentos, e creo que iso tamén é importante e interesante, e que tampouco é total, que mesmo en contextos nos que existe esa violencia, sigue existindo esa capacidade de axencia, sigue existindo esa posibilidade de facerlle fronte ou de xeito individual ou en colectivo á violencia, e ben, con iso, pois, traelo, de novo punto de vista, todo cara ao presente para cuestionar todos os discursos que están resurdindo hoxe, que nos queren devolver a esas mesmas construccións, que din que a violencia é algo esencial ao colectivo LGBT que sempre nos acompañou, que, polo tanto, non se pode mudar, sempre a imos sufrir. Entón, pois nada, obrigadísima pola túa intervención e esperando a seguinte. Pois fago aí unha devolución tamén para o teu traballo como historiadora que tanto nos está a iluminar, non? E á tarde podremos desfrutar tamén un pouco diso, que non lese aínda a Defunción dos sexos, pois que o lea, e, en fin, temos moita gana de ler tamén os teus novos traballos, porque efectivamente encontrámonos con que ali onde nos dicían que non había nada, hai. E onde ali onde nos dicían que eran cousas que non eran importantes, que non aconteceron, resulta que puderon ser cousas protagonistas no seu momento histórico, sen as cales non entendes as dinámicas do momento, e é braiante tamén non só ver o que está agochado, senón o que está á vista de todo o mundo e non se ve. Bueno, pois con isto, ás 4:30, convidamos a volver. Moitísimas grazas.